Bos días, señoras, señores concelleiros. Iniciamos pleno, convocatoria ordinaria, hoxe ás 9:30 horas. Orden do día a disposición das señoras e señores concelleiros. Constatamos quórum, secretario. Abrimos sesión pública. Entendo que hai un acordo na Xunta de Portavoces de que os puntos 2 e 3 se debatan conxuntamente con un tempo de intervención holgado por enriba ou en torno aos 5 minutos, pero sin a limitación exacta de os 5 minutos. Entendo adicionalmente que a moción 13, 13ª, pasa a ser a 11ª, de tal modo que a 11ª e a 12ª pasan a 12ª e 13ª. Por tanto, aclaradas estas cuestiones, iniciamos o pleno. Punto primeiro, actas anteriores, algunha observación? Queda aprobada. Iniciamos a parte resolutiva, puntos segundo e terceiro. A lectura está no texto de orden do día. Se inicia con a intervención do conselleiro de Facenda, señora Neiro, o seu turno. Ben, bo día a todos. Estos dous puntos se enmarcan dentro do control ordinario que se fai por parte da intervención municipal e, por tanto, con carácter eminentemente técnico que non debería dar luz a un debate estrictamente político, pero que hai que destacar algunhas cuestións. En primeiro lugar, este control, este plan, un plan anual, por lo tanto, que se fai ano a ano neste Concello, a diferencia doutros concellos e doutras administracións, neste plan anual se pon de manifesto a transparencia dos datos desta organización municipal, deste goberno municipal. Por lo tanto, dende o punto de vista político, estes informes o que traducen é o esforzo en transparencia, a transparencia total que fai este goberno municipal das 5 áreas que son obxecto neste ano 2024, no pasado ano 2024, obxecto de control por parte dun órgano independente da administración que é a intervención municipal, en caso concreto a viceinterventora delegada. Por lo tanto, a primeira nota que hai que salientar é a total transparencia deste goberno municipal. En segundo lugar, tamén hai que poñer de manifesto que esta actuación, este plan anual, neste caso concreto o do ano 2024, permite desmentir algúns dos bulos da oposición. Aquí se controla todo. Se controlan os contratos menores, se controlan as concesionarias, os ingresos, o pago a proveedores e a conta 413. Por lo tanto, transparencia e control por parte desta administración municipal a diferencia doutras administracións municipais. Polo que se refire ao control do pago medio proveedores, o cumprimento que sinala o informe é un cumprimento total. Hai que destacar aquí tamén que somos quen de pagar no mes de decembro de 2024 nun período de 5 días, cumprindo todas as obrigas que establece o ordenamento xurídico para o rexistro de facturas, para o control de prestación de servicios antes de ordear o pago de facturas e para cumprir tamén co prazo de pago a proveedores, nun prazo, ademais, sinaladamente, como indico, breve, 5 días no mes de decembro de 2024. Por tanto, cumprimento total, como amosa o informe da intervención municipal. Por lo que se refire ao segundo bloque obxecto de control, que son os ingresos, se controlaron especificamente as concesións municipais, as concesionarias e as concesións municipais, aparcamentos, quioscos e outras cuestións de obxecto de concesión administrativa municipal. En concreto, 31 das concesións municipais que foron comprobadas cun cumprimento de pago que teñen que facer os canos, o canon desas concesionarias, dun 97% en período voluntario, que con unha reclamación que tivemos que facer en período executivo. Por lo tanto, total cumprimento tamén polo que se refire aos ingresos e, en particular, os canos que teñen que pagar as concesionarias municipais. Cumprimento 100% no área de ingresos. Na terceira
cuestión obxecto de auditoría se refire aos contratos menores. Se controlaron todos os contratos menores do ano 2024. Un total de 1.364 contratos menores obxecto de auditoría, obxecto de control por parte da intervención municipal, sin incumprimentos neses contratos mellores, e tan só con, como suele ser frecuente nas auditorías, con recomendacións a seguir. Non hai incumprimentos, pero se recomenda algunha actuación de mellora. Hai que destacar que a maior parte destes contratos son para suministros, son para reparación, son para cuestións menores e, polo tanto, non hai ningunha incidencia salientable. Por lo que se refire ás subvencións, tamén hai un cumprimento total da normativa de subvencións, destacando algúns supostos de reintegro, algúns supostos que se apreciaron no control das subvencións, como é sinaladamente a cuestión dos pagos en efectivo por parte de algúns subvencionados e que, por tanto, non xustifican adecuadamente a subvención e, por tanto, non poden percibir o total da subvención. E, por último, na coñecida conta 413, donde non hai tampouco incidencias nesa conta 413, donde se cumpre coa normativa da conta 413 e donde se recolle expresamente nos informes que se cumpre coa imaxe fiel que ten que dar a contabilidade que ten que dar esta conta 413, con tan só 6 apuntes ao final do ano 2024. Por tanto, son contratos de tracto sucesivo como a luz, como o gas ou como a notificacións de correos que non presentan ningún problema. Por tanto, todo dentro do marco ordinario, todo en cumprimento nestes 5 bloques de control da intervención municipal. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos, turno do BNG. Ben, o que recollen estes informes dos que se dá conta no pleno é, en primeiro lugar, de que continúa a haber unha evidente insuficiencia de medios para desenvolver un adecuado control financeiro, no? A pesar dese reforzo puntual que supuxo a incorporación da viceinterventora adxunta, o certo é que o Concello de Vigo continúa sen dispoñer dos medios materiais e humanos precisos para desenvolver debidamente as funcións de control financeiro dunha administración que moviliza un orzamento de alrededor de 400 millóns de euros. Para alén diso, o propio informe, a pesar de que non foi recollido na súa intervención por parte do Concelleiro de Facenda, volve recoller a necesidade de crear órganos ou un órgano de xestión económico-financiera e orzamentaria, precisamente para aquilatar, para reforzar ese debido control financiero e tamén para axilizar os procesos que teñen a ver coa xestión económica do Concello de Vigo. Mais hai que denunciar tamén que o Goberno Municipal de Abel Caballero continúa a incumprir, a vulnerar a legalidade ao se negar a constituír a Comisión de Vigilancia de Contratación a pesar do seu carácter legalmente obrigatorio, non? Sobre o contido deste informe de control financeiro, o Bloque Nacionalista Galego sí que quixermos sinalar algunhas cuestións que, dende logo, refutan ese relato algo fantasioso a respecto do cumprimento total, dixo o señor Aneiros, que, dende logo, non se reflicte nos informes que se están a dar conta no pleno desta corporación municipal, non? Quixéramos abordar unha cuestión como é a da contratación menor. O certo é que no exercicio 2023 o Concello de Vigo fixo uso desta fórmula dos contratos menores en 1.364 ocasións con un importe de máis de 7,6 millóns de euros, non? O que hai que sinalar a este respecto é que o 62,9% destes contratos menores foron adxudicados en ter máis de unha oferta dun orzamento. E, ademais, en un de cada 3 expedientes non se xustifica este feito de por que se opta por unha única oferta, por unha única proposta. E, de feito, a propia intervención detecta, e así o sinala expresamente nos informes, que máis do 4% destes contratos menores poderían incorrer en suposto de fraccionamento de contrato. Unha situación que, como ben sabe o señor Aneiros, vulnera, colida coa normativa vixente en materia de contratación pública, non? E advirte dunha cuestión que xa ten sido advertida reiteradamente por parte do Servizo de Intervención e que o Goberno Municipal continúa a utilizar a vía da contratación menor para necesidades permanentes, recorrentes e previsíveis que deberán ser obxecto de procedementos de licitación pública ordinaria, non? Hai tamén algunhas advertencias que, en opinión do BNG, pois son relevantes e que deberán levar
por parte do Goberno municipal unha conclusión que non fose instalarse na autocompracencia triunfalista da que ven de facer gala o señor Aneiros. Hai unha falla de precisión e de detalle do obxecto de algúns destes contratos menores e é un elemento, dende logo, para nós sustancial que non se explicite, que non se motive debidamente cal é a causa, cal é o obxecto desta modalidade extraordinaria de contratación e tamén hai unha clara falla de xustificación na elaboración dos orzamentos e, por tanto, na cuantificación dos valores estimados destes contratos menores. E non é un elemento tampouco accesorio, que o propio informe emitido polos servizos de intervención municipal sinalen que non se está a xustificar debidamente como se calcula o coste do que se quere adxudicar por vía máis menos discrecional polo mecanismo de contratos menores, pois é unha cuestión que, dende logo, chama a atención e que deberá ser obxecto de subsanación. En relación aos procedementos de subvención pública, sí que hai algunhas cuestións que se sinalan e que, dende logo, o BNG partilla respecto de que non hai no proceso de elaboración das bases das diferentes convocatorias de subvención, moitas delas adoecen dunha falla de concreción no que son os períodos subvencionáveis e, máis que iso, para alén dos efectos contábeis, dos efectos económicos financeiros ou dos efectos de control que iso supón tamén un grave prexuízo para as entidades que se acollen a estes procesos de subvención. Para alén de que neste informe sí que se recolle un feito, na nosa opinión, preocupante, a pesar de ser nunha magnitude moi limitada, como é que se constata que hai algúns gastos xustificados en algunhas destas convocatorias de subvención que se fan con pagos en efectivo e que, dende logo, non teñen tampouco o aval, a xustificación por parte do proveedor. En síntese, dende logo, nos entendemos que compre seguir avanzando nun mellor control financeiro e, dende logo, para avanzar nesa vertente, compre reforzar con máis medios o Servizo de Intervención Municipal, máis, dende logo, compre que o Goberno Municipal deixe de estar instalado na ilegalidade e proceda a constituir de inmediato a Comisión de Vigilancia da Contratación. Máis nada. Turno Grupo Partido Popular. Grazas, presidente. O que hoxe debatemos non son trámites de despacho, son dous informes oficiais da Intervención Xeral que mostran con datos como se está a xestionar o diñeiro de todos os vigueses. E o que nos din estos informes é preocupante. O Concello presume de superávit, pero ten unha xestión chea de desviacións e improvisacións que afectan directamente á cidade. Miren, voulle a relatar unhas cantas. No ano 2024 houbo máis de 76 millóns de modificacións de crédito, case o 25% do orzamento inicial. Máis de 33 millóns eran remanentes non executados en 2023. Que significa isto? Pois que un de 4 euros aprobados en pleno non se gastou como estaba previsto. Parece que non entenden que debe traballarse con responsabilidade e rigor o orzamento para despois cumplino. Non é tan difícil, o que hai que facer é botarlle máis horas para preparalo ben. A intervención analizou contratos menores e atopou incumprimentos reiterados. Mesmo recorda unha sentenza do Tribunal Constitucional que invalida usar as bases do orzamento para regular contratación. Traducido, estáse gobernando a base de atallos, con inseguridade xurídica. Isto significa que moitos contratos poden ser impugnados e que os servizos ou obras que se pagan poden quedar en risco. En termos de subvencións, ven que se lucen vostedes. Nunha mostra de 47 entidades beneficiarias, 8 teñen que devolver cartos por incumprimentos graves, facturas indebidas, pagos en efectivo ou falta de contabilidade. Non falamos de detalles menores. Isto afecta a entidades sociais, deportivas, culturais que dependen destas axudas. A mala xestión do Concello pon en perigo o traballo destas entidades a confianza cidadá. Cada semana vemos anuncios de proxectos, humanizacións, investimentos, pero logo os informes oficiais din outra cousa. Obras con atrasos, cartos que se quedan no caixón, proxectos que se eternizan. A cidadanía xa o sabe, os anuncios chegan, pero as obras non, execución ilusionista máis que realista. O propio informe recoñece que o Concello non ten estrutura nin persoal suficiente para garantir un control eficaz. O Consello de Contas advertira en 2018 esta carencia e seguimos igual. Sí, cubrise unha praza de viceinterventor no ano 2024, pero falta crear unha oficina de control financeiro e falta asesoramento técnico para comprobar obras ou investimentos. En palabras sinxelas,
O control faise porque a lei obriga, pero faise con ferramentas do século pasado. E aquí a intervención fan recomendacións moi claras. Precísanse aplicacións informáticas integradas para tramitar expedientes con garantías, faltan guías claras e detalladas de tramitación para evitar errores e atrasos, é necesaria máis formación especializada do persoal porque o control interno require coñecementos técnicos actualizados e propoñen aplicar un sistema máis áxil de fiscalización limitada previa, polo menos en recursos humanos, como fan outros grandes municipios. Non ven que hasta non teñen nin que pensar? Fagan algo de casos que saben, porque con este sistema tan lento, burocrático e sen recursos, os procedementos atrásanse e a cidadanía sofre as consecuencias. Ven o que lles conto, ano tras ano repítense as mesmas advertencias, os mesmos problemas de sempre, morosidade, conta 413, subvencións, concesións administrativas, contratos menores, execución de investimentos, sistemas informáticos pouco coordinados. A pregunta é evidente, que fixo o alcalde para correxir estes riscos? A resposta, tamén evidente, nada. E quero rematar cunha reflexión que a cidadanía debe ter clara. Se hoxe temos control sobre estas materias, é só porque a lei a obriga. Vigo e a Xerencia de Urbanismo están sometidos ao réxime común porque somos cidade de gran poboación. Pero isto depende só da vontade do alcalde. Se non fose por iso, se non cumpriríamos a lei mínima, non habería, de verdade, ningún control. Imos pola lei rasa, a lei rasa da legalidade. En resumo, Vigo ten cartos, non os executa, Vigo anuncia obras, non as cumpre, Vigo concede subvencións, pero xestionas mal. Vigo ten insuficiente control, o reitero, só o que a lei lle impón. Señor alcalde, non é un problema de contabilidade, é un problema de credibilidade política. Non chega con presumir de superávit se logo non se executa o que se promete. Non chega con titulares semanais e se logo a intervención di que todas son desviacións e riscos. Desde o Partido Popular pedimos un cambio de rumbo, máis planificación, máis control e execución real. Vigo merece unha xestión seria, responsable e transparente, á altura da súa cidadanía. Moitas grazas. Turno final, señor concelleiro de Facenda. 3 minutos. A verdade é que a intervención da representante do Partido Popular non deixa de sorprender, con palabras ocas, con puntos comuns, sen contido, sen referirse a nada en concreto, a nada en particular, querendo infundir dúbidas sobre a actuación municipal. O que é preocupante, eso sí, é o que fan outras administracións, sinaladamente as do Partido Popular, onde a conta 413, eso que a prensa chama as facturas no caixón, amosa que hai grandes volumes de facturas no caixón nos concellos do PP e tamén na Xunta de Galicia. Neste concello non, e así o reflicte o informe da intervención municipal. Parece que tampouco nin o PP nin o Bloque entenden o que quere decir a intervención ou control das subvencións. Precisamente cando non se cumpre coas bases das subvencións, cando non se justifica, como é no caso dos pagos en efectivo, non se aboa a subvención. Por tanto, eso é o que está nos informes da intervención. Parece que nin sequera se leron os informes da intervención. O control é total nun orzamento que supera os 40 millóns de euros en subvencións deste concello, máis de 40 millóns de euros en subvencións, en ningunha incidencia nas subvencións. Todo dentro do réximen ordinario das subvencións. O mesmo sucede cos contratos menores. 1.364 contratos menores, a totalidade dos contratos menores controlados, intervidos pola intervención municipal. Se di un dato que vostedes non destacan, pero vou destacar eu. Se recolle nese informe expresamente que todo está dentro da legalidade e que non houbo que acudir a ningún recoñecemento extrajudicial de crédito para pagar un contrato menor. Algo que nos diferencia doutros concellos, algo que nos diferencia dos concellos que goberna o Partido Popular e algo que nos diferencia dos concellos que goberna o Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, todo dentro da legalidade, todo dentro do ordinario. E mire, sí, señora García, se modifican
se modifica o orzamento, porque precisamente se executa o orzamento. Porque se executa o orzamento. A isto non se refiren os informes da intervención municipal, pero xa que me saca, claro que sí. E falaba dunha cousa moi significativa, incorporación de remanentes. Sí, sí, a semana que ven vamos a aprobar definitivamente unha modificación do orzamento que incorpora máis de 70 millóns de euros de remanentes deste Concello ao orzamento municipal para executar, para trasladar a ciudadanía, para transformar a cidade e para axudar as persoas que o precisan. Para iso é os recursos, para iso son os cartos deste Concello, para trasladarlos a la xente, para trasladarlos á cidade e transformar a cidade. Se vostedes non queren, e o veremos, que se incorporen máis de 70 millóns de euros de remanentes para transformar a cidade, para mellorar as condicións de vida, miren, o mellor é que se queden na casa. A cidadanía así o dirá no ano 2027. Teñen 5, pasarán a 3, ou a 2 ou a 0. Grazas. Moitas gracias, señor concelleiro. Quedan emitidos os informes dos puntos 2 e 3. Pasamos ao punto 4, modificación proxecto de reglamento de organización, funcionamento, mesa xeral de negociación conxunta do personal. Ten a palabra a concelleira responsable, señora Patricia Rodríguez. Un minuto. Súa palabra. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. O Regulamento de Organización e Funcionamento da Mesa Xeral de Negociación Conxunta de Persoal Funcionario e Laboral do Concello de Vigo é un proxecto de normas de organización e funcionamento para o común dos empregados públicos deste Concello, cuxo obxectivo é ter un marco común de funcionamento tanto para laborais como para funcionarios para poder realizar unha labor de negociación áxil, eficaz e con acordos seguros xurídicamente para dar resposta aos intereses da organización, logrando unha maior eficiencia na xestión. Este proxecto de regulamento foi acordado pola totalidade das partes, por unanimidade, e busca reforzar as garantías de diálogo e favorecer o seu cumprimento. Proxecto que se rexe polos principios de boa fe e transparencia para acadar acordos e que hoxe sométese á aprobación inicial para consideración do Pleno do Concello de Vigo. Gracias. Moitas gracias. Turno de grupos. Turno do BNG. O Bloque Nacionalista Galego imos apoiar a aprobación desta modificación do Regulamento de Funcionamento da Mesa Xeral de Negociación Conxunta do Persoal Funcionario e Laboral do Concello, fundamentalmente por unha cuestión que se ven de sinalar que foi obxecto dun acordo unánime por parte das diferentes partes que integran a negociación colectiva nesta administración municipal. No entanto, dende o BNG sí que quixéramos reclamarlle ao Goberno municipal que esta decisión fose moito máis que un acto formal ou que un acordo de tipo burocrático. Este acordo debera servir, na nosa opinión, para impulsar, de verdade, as funcións que ten que desenvolver esta Mesa Xeral como instrumento para unha efectiva negociación colectiva e para unha verdadeira, real interlocución coa representación sindical das traballadoras e dos traballadores municipais do Concello de Vigo. Unha mesa xeral que ten que permitir abordar e resolver algunhas das moitas cuestións pendentes no que ten a ver coa xestión do persoal municipal, na certeza de que o Concello de Vigo non é un logotipo. A administración municipal non é un ente abstracto. Os servizos que se prestan ás viguesas e os vigueses por parte do Concello préstanse grazas ao traballo de persoas concretas, de carne e oso, grazas ao desempeño de traballadoras e traballadores municipais. Por iso temos que seguir a denunciar a súa política de brutal privatización dos servizos públicos deste Concello, adelgazando, impoñendo unha dieta severa de adelgazamento do público en beneficio da contratación privada. Eu simplemente, para concluir, quixera sinalar algúns deses reptos, algunhas desas cuestións pendentes por parte da xestión de persoal do Concello de Vigo. Hoxe, día 12 de setembro,
e nesta data o Concello de Vigo, o da maior cidade de Galiza, continúa sen definir e sen aprobar a oferta de emprego público deste exercicio 2025, vulnerando as previsións legais. Segue pendente, ademais, un elemento tan importante, tan sustancial, no que ten a ver coa adecuada organización do funcionamento dos servizos municipais, como é a valoración dos postos de traballo desta administración, da que aínda non se entregou, cando menos non a representación sindical, nin o seu primeiro informe. Seguimos asistindo, dende logo, con enorme sorpresa, con estupefacción, a que fica paralizada a execución da oferta de estabilización pola falla de capacidade de resolución da área de goberno dedicada á xestión de persoal. E temos, ademais, un feito moi grave nestes últimos tempos, como é que neste momento o Concello de Vigo non conte cunha xefatura de servizo de prevención, ao que hai que engadir o colapso, o funcionamento que só poderíamos definir de maneira amável como anómalo da propia área de recursos humanos desta casa. Unha realidade que é coñecida sobradamente até polos integrantes e as integrantes do goberno municipal. Un departamento, unha área de recursos humanos que, en lugar de resolver, moitas veces acaba por obstruir ou por xerar ainda algúns problemas adicionais, non sendo capaz nin de atender as cuestións de tramitación ordinaria. E temos pendente un elemento tamén en opinión do BNG fundamental, e con isto conclúo, como é a avaliación de para que serviu ese mal parche que o BNG advertimos que era do programa de reforzos voluntarios no Servizo Municipal de Bombeiros. E cremos que debera ser obxecto tamén desa mesa xeral de negociación avaliar ese programa de reforzos que a día de hoxe non foi capaz de garantir que nin un só día, dende que está en vigor, a cidade de Vigo contase co mínimo de 20 bombeiros que o seu propio goberno fixou para garantir a seguridade das viguesas e dos vigueses. Por tanto, o acordo é necesario, supón unha actualización dun regulamento cuxa interpretación ten dado lugar a múltiples disfuncións e problemáticas, mas, dende logo, que insistimos dende o BNG é que ten que ser algo máis que papel, que ten que ser tamén a expresión dunha nova vontade, dunha rectificación política para converter a Mesa Xeral de negociación nun instrumento útil. Máis nada. Turno Grupo Popular. Gracias, presidente. Somente para anunciar o noso voto a favor, pondo en valor o acordo unánime de todas as partes e, dende logo, non vamos ser nós quen rompa o consenso. Máis nada, grazas. Turno final. Goberno. Señora Rodríguez. Gracias, presidente. Solamente por puntualizar algunha das cuestións referidas polo portavoz do BNG, non? Ofertas de emprego paralizadas non hai. A oferta de estabilización executouse no ano pasado, están tomando posesión o persoal que superou ese proceso selectivo. Con respecto ás ofertas de emprego, a oferta de emprego do ano actual está en plazo para ser aprobada. Este goberno sempre aprobou as ofertas de emprego nos anos naturais que correspondían. Polo tanto, quitarlle esa preocupación ao concelleiro do BNG. Recordarlles que nestes momentos a oferta de emprego de 2022 está executándose, que a totalidade das prazas do Servicio de Bombeiros están incluídas nas ofertas de emprego gracias aos cambios normativos do Goberno de España con Pedro Sánchez, e recordarlle tamén que o Programa de Servicios Extraordinarios de Bombeiros forma parte dun acordo negociado na Mesa Xeral pola maioría da representación sindical votado a favor e que inclúe algunhas cousas que todos coñecemos e que xa incluso pasaron por este pleno. Entonces, este proxecto é a mostra de que existe un diálogo do goberno ca parte sindical, que exista un diálogo non significa que sempre academos a totalidade dos acordos por unanimidade, pero sí que nos sentamos, sí que falamos, sí que coñecemos absolutamente todos a situación do Servicio de Prevención de Extinción de Incendios e sabemos perfectamente que está normalizada a relación, que ese foi un programa negociado que a representación sindical que ten a legitimidade para facelo e que nestes momentos está a executar
a oferta de emprego incluída de ano 2022 e que neste exercicio este goberno creou plazas de bombeiros a maiores. Por lo tanto, sí que gustaríame pôr en valor que sí que existe ese diálogo ca representación sindical, que o que se busca é chegar a acordos cumplindo tamén coa legalidade deles e con as normas as que está suxeita unha entidade local, porque é moi fácil falar dende determinadas tribunas cando un non ten ningunha responsabilidade, e agradecer o apoio a este proxecto que hoxe aprobase inicialmente e sométese a información pública para que poidan alegar os interesados, a totalidade dos interesados do Concello de Vigo. Gracias. Moitas gracias, señora concelleira. Rematado o debate, procedemos á votación. Punto cuarto, modificación proxecto Reglamento de Organización e Funcionamento, Mesa Xeral de Negociación Conxunta del Personal Funcionario e Laboral. Votos a favor. Contra, abstencións. Queda aprobado por unanimidade con 25 votos. Todos os concelleiras e concelleiros presentes. Pasamos ao punto quinto. Solicitude de compatibilidade laboral de empregada municipal. Algunha intervención ao respecto deste punto? Hai que someter a votación. Sometemos a votación. Votos a favor da compatibilidade. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 22 votos a favor, ningún en contra e 3 abstencións. Pasamos ao punto sexto, determinación festivos locales do municipio de Vigo para o ano 2026. Parte do Goberno ten a palabra o señor López Font. Alcalde, buenos días a todas y a todos. Muy brevemente para exponer la propuesta de los dos festivos para el año 2026. Son los históricos, los últimos que todos los años se han propuesto y, por lo tanto, no hay ninguna variación. En concreto, es el día 28 de marzo, fiesta de la Reconquista, y en el caso de la festividad de San Roque, 16 de agosto, como quiera que en el próximo año 2026 es domingo, pues como suele ser norma habitual, se pasa al día siguiente, que es 17 de agosto. Queremos puntualizar que el mantenimiento del día 28 de marzo, siendo sábado, se debe a que muchos ciudadanos nos trasladan de forma muy cariñosa que no todo el mundo en la ciudad de Vigo tiene jornada de lunes a viernes. Por lo tanto, hay una parte muy importante de la ciudadanía, sobre todo relacionada con comercios, supermercados y demás, que evidentemente no tienen esa jornada de lunes a viernes y que también ellos son merecedores, diríamoslo así, de tener 2 días seguidos de festividad. Por lo tanto, esta es la propuesta, 28 de marzo, en motivo de fiesta de la Reconquista, y el 17 de agosto, lunes, con motivo de la festividad de San Roque. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos, turno de BNG. Sí, presidente, moi brevemente, entendendo ademais que a proposta que traslada ao Goberno Municipal insírese na normalidade do que se ten feito nos últimos exercicios a respecto de modificar o calendario habitual de festividades locais únicamente naqueles supostos nos que o festivo recaía en domingo, efectivamente atendendo o feito que se cadra algúns grupos non comprenden de que hai dentro desta cidade un número moi importante de vigueses e de vigueses que cuxo horario laboral non conclúe en sexta-feira, nos venres, sino que tamén traballan en sábado. Dende logo o Bloque Nacionalista Galego vamos a apoiar esta proposta e tamén manifestando incomprensión porque algún grupo político quixera facer deste asunto tan sustancial un grande elemento de debate e de iniciativa política. Máis nada. Turno Grupo Popular. Sí, buenos días a todos. Nosotros celebrar, pues que se haya tenido en cuenta la propuesta que se hizo trasladando el festivo de San Roque al día 17 por caer en domingo el día, el día 16 y que se haya tenido en cuenta el descartar el martes de Entroido
y que se apueste por la romería urbana más antigua de Galicia. Lo que lamentamos es pues que no se haya hecho lo mismo con el 28 de marzo, que se haya podido trasladar al viernes para poder disfrutar de 3 días y que nuestra ciudad disfrute de una fiesta de interés nacional y que la hostelería pueda beneficiarse durante esos 3 días de la Reconquista de Vigo. El motivo de nuestra abstención es pues que no se ha tenido en cuenta la segunda propuesta y sí la primera. Gracias. Turno final. Acción de Goberno, señor López Font. Espere 3 minutos, no 5. Su palabra. Sí, gracias, alcalde. La verdad, señora Sánchez, no deja de sorprenderme. Porque, mire, esta carrera para ser el primero en hacer la propuesta, como quiera que en el año 27 los festivos que se propondrán serán también la Reconquista y San Roque, pues si quiere ser tan exclusiva usted, el 1 o el 2 de enero del año 27 lance la propuesta y luego dirá que el Gobierno le hace caso. La verdad es que si no fuera el tema tan simpático sería ciertamente patético. Este Gobierno tenía la intención, como siempre, de mantener la festividad de San Roque y, por lo tanto, aprovechando que es domingo, claro que se extiende al lunes, en favor de la hostelería, en favor de todos los que no tienen jornada de lunes a viernes. Por lo tanto, esta escenificación de felicitar al Gobierno porque le haya hecho caso a usted, la verdad es que fue una ocurrencia que ciertamente recordaré durante mucho tiempo. Y mire, en relación con el 28 de marzo, creo que es suficiente argumento el atender a aquellas personas que no tienen esa jornada de lunes a viernes y que, por lo tanto, también merece tener 2 días. Además, yo creo que usted no tiene mucha interlocución con el presidente de la Xunta, pero, claro, traer aquí una contradicción de ese calibre, ¿por qué no puso el festivo la Xunta de Galicia del 25 de julio en vez de sábado y lo puso para el 24 de julio para favorecer la hostelería y no sé cuántas cosas? No tiene ningún sentido, señora Sánchez. Por lo tanto, nosotros atendemos a aquellos que merecen el que tengan 2 festivos seguidos. Proponer atrasar al viernes es, desde luego, una auténtica incongruencia y, desde luego, no es la que practica la Xunta de Galicia, porque en el calendario de los festivos que le corresponden mantienen el 25 de julio, que por si no lo ha visto, échele una ojeada al calendario, es sábado en el año 2026. Gracias. Muchas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, sometemos a votación a determinación dos festivos locales na cidade de Vigo no ano 2026. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 20 votos a favor, ningún en contra e 5 abstencións. Antes de pasar ao punto de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencias machistas. Muchas gracias, señoras
señores concelleiros, procedemos co punto 7, primeiro das mocións, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a vaga de lumes forestales. Ten a palabra o seu portavoz. Grazas, presidente. A vaga de lumes forestais que no pasado mes de agosto arrasou Galiza e que foi unha das máis devastadoras da nosa historia recente, afectando gravemente a varias comarcas do suroeste do noso país, supuxo máis de 140.000 hectáreas queimadas segundo os datos do sistema europeo Copérnicus. Millares de familias afectadas, vivendas e explotacións agrarias destruídas, un impacto ambiental irreparável e unha dor colectiva que non podemos aceptar como algo inevitable. O que vivimos non foi só unha traxedia natural, non foi unha praga bíblica. Asistimos ás consecuencias concretas e directas dunha política forestal fracasada e dunha inmensa cadea de neglixencias por parte da Xunta do Partido Popular. A Xunta, que este mesmo ano deixou 11 millóns de euros en executar para labores de prevención, ou que ao tempo que pedía máis medios ao Estado, coñecíamos que deixara sen cubrir 300 prazas de persoal de efectivos destinados á extinción. Podemos afirmar rotundamente que ardeu sobre queimado. É claro que faltou planificación, prevención e medios e sobraron, e moito, improvisación e propaganda. Volvemos padecer a máis noxenta utilización da radio e da televisión públicas de Galiza ao servizo dos intereses do Partido Popular. Primeiro, impoñendo un infame silencio informativo para ocultar o problema e despois tentando reducir o seu alcance. O pasado mes de agosto evidenciouse que a Xunta de Rueda non aprendeu nada, absolutamente nada, da brutal vaga de incendios que en 2017 asolou a área de Vigo, facendo chegar o lume á propia cidade, e tampouco da vaga do ano 2022. A resposta do Partido Popular foi máis unha vez a propaganda, ignorar as conclusións da Comisión de Estudo do Parlamento Galego e ignorar as recomendacións do Comité de Expertos. E como resultado tivemos os maiores incendios do que vai de século. Porén, fronte a esta responsabilidade e a falla de medios, compre recoñecer e agradecermos a entrega heroica das brigadas, dos servizos de emerxencia, da veciñanza e das persoas voluntarias que deron o mellor de sí para defender o noso territorio. Estes incendios, en opinión do BNG, volven deixar rotundamente claro que non podemos continuar así. A catástrofe de agosto debe marcar un definitivo punto e aparte. Por iso, desde o BNG reclamamos un cambio estructural na política forestal e de ordenación do territorio do noso país, transformando a indignación en propostas concretas. Propostas como a creación dun fondo de recuperación económica, social e ambiental entre a Xunta e o Estado, con axudas directas suficientes para as persoas afectadas e para a economía local, como a posta en marcha dun plan de emprego verde para restaurar as áreas queimadas e recuperar a biodiversidade, como a moratoria inmediata e indefinida a novas plantacións de eucalipto e a aposta por un monte multifuncional, como o reforzo dos servizos públicos de prevención e extinción con máis brigadas, con medios adecuados e tamén con condicións laborais dignas, e a revitalización socioeconómica do rural como mellor garantía frente aos lumes. O pasado martes, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, deixou ben claro no Parlamento de Galiza que non ten a máis mínima intención de rectificar. Cero autocrítica, cero propostas de mellora e o que ainda peor, a negación soberbia, cínica e insultante do alcance dos lumes e das súas consecuencias. Para Rueda, os brutais lumes deste agosto son como os fíos de plastilina cos que Raxoi negaba a maré do Prestige. A maior parte do que arderon foron pedras e matugueiras, dixo, canta indignidade e que pouca vergoña e respeito polo país. É por iso que o BNG exiximos nesta moción que se depuren responsabilidades, a principiar a do propio Alfonso Rueda. Non pode continuar a presidir o goberno galego que, coa súa incompetencia e neglixencia, converteu a vaga de lumes nunha catástrofe que podía terse evitado. Ao mesmo tempo, instamos tamén ao Goberno Municipal de Vigo a liderar con decisión as políticas de prevención, cooperando con outras administracións e colaborando coa Mancomunidade de Montes para a execución do anel verde esencial para protexer a nosa cidade. Os montes son o verdadeiro pulmón verde de Vigo. Abandonalo como fai a Xunta do Partido Popular e o Goberno Municipal de Caballero é un suicidio ambiental e un risco para a seguridade de todos. E, finalmente, queremos con esta moción que o Pleno faga un chamamento ao conxunto
conxunto da cidadanía a participar masivamente na manifestación nacional deste domingo baixo o lema "A política forestal da Xunta e quen nos queima, lumes nunca máis". Con esta moción, o BNG queremos enviar unha mensaxe rotunda. Galiza merece un futuro con vida, con monte, cun territorio vertebrado e sen lumes. E para iso temos que actuar xa para non ter que volver a lamentar nunca máis. Obrigado. Turno de grupos. Grupo Popular. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. Quero comenzar esta intervención porque é de xustiza facelo así, dando as grazas ás brigadas de extinción que este verán estiveron loitando contra a vaga de lumes forestais con independencia de a que administración pertenzan. Profesionais que deron todo de sí, mesmo en condicións moi extremas e baixo moitísima presión, xunto cos voluntarios que axudaron. Para todos eles, o noso recoñecemento porque polo seu traballo e esforzo evitaron que a superficie queimada fora maior, salvaron moitas aldeas e, o máis importante, non tivemos que lamentar ningunha soa vítima mortal. Dende aquí, xa que logo, repito, o recoñecemento deste grupo municipal, como tamén a todos os técnicos que souberon tomar as decisións oportunas cando máis difícil era, priorizando sempre o máis importante. E, por suposto, tamén agradecer enormemente ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, polo seu liderado dende o primeiro momento na coordinación desta loita contra os lumes e pola súa presenza ao carón dos afectados. E agora tamén, coas lapas afortunadamente xa extinguidas, pola rapidez, solvencia e eficacia co que se están a resolver e pagar as axudas aos damnificados. Por certo, axudas da Xunta sen límite orzamentario e compatibles con calquera outra. Pero mentres uns resolven, outros, o goberno de Pedro Sánchez, prometer promete, pero nin tan siquera as ten convocado. Velaí a diferencia. Miren, o que realmente lle incomoda ao Bloque é que mentres ninguén sabía nada de Ana Pontón e os seus famosos 200 millóns, Alfonso Rueda xa estaba onde había que estar dende o primeiro minuto da emerxencia. Por iso, o que máis lle molestou foi que levara a posto un chaleco amarelo e barba de varios días. Pero mentres uns traballaban, a aportación dos outros era colocarse detrás dunha pancarta tratando de aproveitar electoralmente esta crise. O mesmiño que fixeron cos pellets. A política de desgaste do goberno por riba de todo, incluso por riba da verdade. E por iso que esta moción é demagóxica e só lle retrata a vostedes e o seu xeito de facer. Por certo, que detrás desa pancarta non estiveron sós. Había tamén outra xente, como por exemplo o alcalde, e outras como a ministra Yolanda Díaz, que interrumpiu por un día as súas vacacións únicamente para mentir sobre a situación do persoal de extinción da Xunta. 3.000 brigadistas, todos eles traballadores públicos, que son 1.000 máis dos que contaba o bipartito PSOE-BNG cando a vaga de lumes de 2007. Efectivos os que se sumaron outros centos de profesionais no maior dispositivo da historia de Galicia. Por certo, no 2007, PSOE e BNG se autoesculparon de calquera responsabilidade na vaga de lumes porque a mesma seica fora consecuencia dun tsunami imprevisible e, por tanto, non tiña sentido asumir dimisión algunha. E con este pasado, con que autoridade veñen vostedes hoxe aquí a pedir que? Falan vostedes de falta de previsión. Miren, dende o ano 2018, dende ese informe, a Xunta duplicou o investimento directo en extincións de incendios pasando de 25 millóns de euros anuais a 50 e investiu outros 150 millóns de euros ao ano en políticas forestais para incrementar, por exemplo, a superficie de frondosas e multiplicar por 5 as hectáreas de monte ordenadas ata chegar ao medio millón. E a maiores crear outras 1.000 hectáreas de pastos. Pero tamén comprenderán que contra os incendiarios e a virulencia dos lumes favorecida polos efectos do cambio climático, que aquí ninguén nega, non é doado combater. En todo caso, miren, nós compartimos que os lumes non se apagan só cos equipos de extincións, pero o compromiso adquirido este pasado martes polo presidente Rueda, hai que ir máis rápido, claro que sí, pero só se vai máis rápido se todos vamos na mesma dirección. O problema, unha vez máis, é que en Vigo con Abel Caballero hemos topado, o que fai que resulte de todo complicado avanzar nesa tarefa absolutamente imprescindible pola súa negativa a facer o que lle toca única e exclusivamente polo seu interese. Como sempre, compre que o Concello se deixe de dilacións e asuma as súas responsabilidades. Acabo xa, por moito que diga o BNG, ningunha especie arbórea impide nada, ningunha, nin tampouco ningunha especie arbórea por sí mesma favorece nada. Pero o que sí é certo é que un monte máis aproveitado é un monte máis ordenado e é un monte que arde menos. E por iso hai que ter a altura de miras, traballar da man da industria forestal e abandonar a demagoxia, porque precisamente o que vai salvar os noso monte é darlle un futuro ao noso rural.
mágoa que vostedes estean a impedir o seu desenvolvemento e, polo tanto, tamén a loita contra os lumes. Vamos pedir a votación por puntos. Máis nada, moitas grazas. Turno Grupo Socialista. Señora Espinosa, seu turno. Gracias, alcalde. Bos días a todos e a todas. O Grupo Municipal Socialista de Vigo quere, en primeiro lugar, expresar a nosa solidaridade cas persoas que nas últimas semanas sufriron as devastadoras consecuencias das vagas do lume. Compre tamén recordar a incansable labor dos traballadores e traballadoras das distintas administracións que en condicións extremas deran o mellor de sí. Brigadistas, militares, corpos e forzas de seguridade, servicios de emerxencias, bombeiros, especialmente os bombeiros do noso concello que acudiron a moitos lugares lexos da nosa cidade para botar unha man. O Partido Popular dá as gracias, pero quero lle decir en primeiro lugar, señor Martín, que o señor Rueda non contratou nin respetou os traballadores que loitan contra o lume. Eso é o primeiro que debería respetar vostede e non atreverse a decir aquí ningunha palabra. Pero nós non debemos esquecer as voluntarias, tampouco nin os voluntarios, cuya entrega resultou fundamental para frear o avance do lume e tiveron que salir os voluntarios e voluntarias porque a Xunta non actuou. Pero tamén os veciños e as veciñas dos povos afectados porque sen eles a magnitude da traxedia aínda sería maior. Dada a importancia que ten o tema para Galicia, farei unha breve referencia á situación, inda que non tocou nesta ola a nosa cidade. Este verán de 2025 pasará a historia como o máis dramático que lembramos en Galicia en materia de incendios. Señor Martín, tras este balance, deberíalle caer a cara aquí por defender o señor Rueda e por defender a Xunta de Galicia. Porque o único que lle queda ao señor Rueda é dimitir e non defendelo, porque é unha auténtica vergoña. Este ano debe marcar, sí, por tanto, un punto de inflexión da política forestal galega, un plan de prevención e defensa contra os incendios forestales de Galicia que lle recordo, señor Martín, que se aprobou en maio deste ano, 7 meses con retraso, donde non incorporaron medidas reales nin ambiciosas frente aos fenómenos cada vez máis frecuentes como os incendios convectivos ou de sexta xeneración. Outro motivo, si quere, para que Rueda dimita, porque non foi capaz nin de aprobar en tempo e forma aqueles plans de prevención contra os incendios forestales de Galicia. Trátase, señores do Partido Popular, dunha mostra evidente de falta de rigor, de planificación da Xunta e de interés por Galicia. Porque é unha xestión que non podemos nin definila como caótica, porque é unha xestión que fixeron que puxo en risco a vida das persoas. Unha xestión por parte da Xunta de Galicia con consecuencias dramáticas. Non falamos só de hectáreas arrasadas, senón de aldeas evacuadas, de viviendas amenazadas, de persoas que perderon o gando, as colleitas, o seu patrimonio. Creemos que o modelo da Xunta está esgotado. Básase únicamente en improvisación, en campañas de verán, en gastos desmesurados en extensión e abandono total da prevención. Pero mire, nin Rueda nin Feijóo foron quen de mudar este rumbo e Galicia hoxe sufre as consecuencias dunha irresponsabilidade política continuada. Unha irresponsabilidade tan grave que o señor Rueda non debeu permitir estar nin un segundo máis ao frente da Xunta de Galicia. E nós, como partido, seguiremos insistindo día tras día que ten que dimitir, porque o único que lle cabe nunha situación tan grave como esta. E é certo que é imprescindible impulsar unha política integral que articule o desenvolvemento do medio rural, que este estreitamente vinculada á gandeiría, á agricultura, á silvicultura, prestando unha especial atención ás zonas de montaña, da mesma forma que resulta imprescindible atender o que é a reconstrución, tanto no plano ambiental, económico e social, pondo en marcha un conxunto de actuacións que garantizan o futuro.
Pero tamén quero decir aquí que o que hoxe nos trae o grupo do BNG e respetando, por suposto, todas as propostas que se presenten neste pleno, non é unha moción realmente, é un programa electoral autonómico en materia forestal e de prevención de incendios. Por iso que nos queremos adiantar que o que a política de extinción de incendios... Moitas gracias, señora concelleira. Turno final, Bloque Nacionalista Galego. Ben, como a laudatio de Alfonso Rueda por parte do portavoz municipal do Partido Popular claramente de uso interno, supoño que para intentar gañarse un maior favor do seu xefe, non a vamos comentar, non? En todo caso, sí que dicirlle ao Partido Popular que a mellor maneira de recoñecer o inmenso labor das brigadas e dos servizos de extinción é que o Goberno galego rectifique e atenda o clamor para mellorar sustancialmente estes servizos poñendo fin dunha vez por todas a precariedade total que se padece nos mesmos. Dicía o portavoz do Partido Popular que o presidente da Xunta estivo no primeiro momento. Bueno, no primeiro momento estivo en moto, paseando. No primeiro momento estivo visitando as touradas. Señor concelleiro. No primeiro momento estivo de lecer, non? Dende logo, o primeiro momento non foi. Hai que recoñecerlle, iso sí, que o feito de se disfrazar co chaleco de emerxencias e deixarse barba para simular preocupación e dedicación foi, a pesar de ridícula, moito menos indecente que o momento da mangueira de xardín coa que con camisa e zapatos de vestir dicía Feixóo que estaba intentando apagar lumes no ano 2006. Non? Que fale o Partido Popular de política carroñeira en relación aos incendios, o mesmo Partido Popular que na vaga de lumes do 2006, meses antes, deu instruccións directas aos seus gobernos nos concellos de non suscribir os convenios coa Xunta e de ter cara de formigón. Non? Mire, os lumes efectivamente apáganse no inverno, certamente, mas iso é incompatível coa política de converter Galiza nun eucaliptal en favor de Ence ou de Altri. Non? Dende logo, o argumentario koala, non? Do portavoz do Partido Popular refutando o consenso científico a respecto do risco pirófito que representan algunhas especies, como é nomeadamente o eucalipto, mas tamén as acacias e outras, pois o único que revela non só descoñecemento, sino o puro e absoluto cinismo. E miren, en relación ao Partido Socialista, quedamos coa incógnita, non? De cal vai ser a súa posición en relación a esta moción. Sabemos que o problema da moción é que do BNG, bueno, pero intentamos que se impoñan sobre ese trauma, non? E que se concordan co fondo da cuestión, pois efectivamente permitan que este pleno aprobe unha moción na que, entre outras cuestións, se exixe con absoluta claridade a depuración de responsabilidades. E, dende logo, creemos que non hai moito motivo de celebración do punto de vista municipal no que ten a ver co Servizo de Bombeiros. Certamente houve algúns bombeiros e algúns medios do Servizo de Bombeiros de Vigo participando e colaborando en labores de extinción, cousa que é pertinente recoñecer. Mais tampouco é menos certo que ningún só día, nin tan sequera no período de maior alerta por incendios, o Concello de Vigo tivo 20 efectivos neste servizo en activo. E iso sí que debera provocar algunha reflexión por parte do seu goberno. Mais nada. Bueno, antes desta votación, eu quero falar do comportamento desta cidade en esa situación terriblemente dramática en toda Galicia. Porque, escoitando as intervenciones que se producen en este pleno e que se produceron no Parlamento de Galicia, cumple felicitar desde aquí, xa que non o fan desde aí, aos bombeiros de Vigo. E agradecerlles o seu esforzo. E agradecerlles, guarde silencio, señor concelleiro, guarde silencio, señor concelleiro. É o segundo aviso. É o segundo aviso. Vostede se pon moi nervioso. Quede tranquilo. Quede tranquilo. A vostede, ninguén... Terceira advertencia. A vostede ninguén o interviu. Ninguén o interrumpiu. E vostede se dedica a interrumpir a todo o mundo. Guarde silencio, cando non lle corresponde o seu turno de intervencións. Pero o certo é que a principios do mes de agosto, cando a situación non era dramática en Galicia, recibimos a media tarde, en un día, unha petición de que os bombeiros de Vigo saíran a apoiar
a Xunta de Galicia e os servicios de extinción na Costa da Morte. Máis de 2 horas de distancia. A concelleira me chamou e lle dixen que inmediatamente sí, con a única cuestión de que a garantía de seguridade de incendios en Vigo fora total. E inmediatamente saíron bombeiros, voluntarios. Voluntarios. Se presentaron e saíron. Non había situación dramática en aquel momento, había incendios, pero non era dramático. E Vigo foi solidario e inmediatamente partiu. A partir dese primeiro día, hubo 14 salidas. Vigo, os bombeiros de Vigo, fixeron 14 salidas a extinguir lumes nos montes de Galicia. E o fixemos co mesmo sistema. Voluntariedade de os bombeiros e equipos de extinción pesados que acudiron a tantos e a tantos lugares de Galicia. En algúns casos, aos máis dramáticos de toda Galicia. Por exemplo, dúas veces en Verín, por exemplo, 2 veces en Ribadavia. De outro día me reunía con alcaldes e alcaldesas de zonas dramáticamente afectadas. E unha das persoas que estaba ali, non era alcaldesa, era voluntaria, me dixo que os bombeiros de Vigo habían contribuído a salvar risco personal dela no medio daquelo. Risco personal. Era iba de voluntaria e me dixo, me agradeceu que os bombeiros de Vigo lle habían prestado a ela singularmente atención no medio daquel voraz incendio, facendo que non correra risco, quero decir, sin dramatismo, a súa vida. Ela o dixo todavía de forma máis dramática. Máis dramática. Por tanto, estivemos. Como cidade estivemos. E saben que, concelleiras e concelleiros do Concello de Vigo, os bombeiros non recibiron a felicitación do presidente da Xunta de Galicia. A miña sí. Do presidente da Xunta de Galicia non. Os bombeiros, falo, a cidade. Non pido que agradezcan ao goberno, á concelleira de seguridade, ao alcalde, non, non. Que o dixeran, porque gran ciudad saliu. E en algúns casos, con 3 equipos pesados actuando aquí ao ladiño, en extinción de incendios, e saindo dun incendio en Olla e marchando a un incendio en Vilaboa, sin descanso, no tempo reglamentario, e con todas as condicións de seguridade. E eu quero recoñecerlle ese traballo aos bombeiros de Vigo. O esforzo que fixeron, xa os saludei, xa os felicitei, e algunha consideración máis haberá hacia eles no futuro, porque foi unha mostra de profesionalidade, de solidaridade e de eficacia. Pero non cumple facer críticas dicindo que non se cubría así. Vigo se cubría. Vigo se cubría con número de bombeiros, corresponsable e o xefe de bombeiros, gran profesional, decide que é a forma de facer que se necesita en cada momento. O resto son demandas de un sindicato que é minoría. Demanda dun sindicato que está en minoría. E, por tanto, cuestión estrictamente sindical para deteriorar o corpo de bombeiros, que é o que se pretende en algunhas intervencións. E claro que fixemos isto para toda Galicia. Eu non sei cantas ciudades alonxadas do lume saíron a apoiar. Non o sei, Vigo sei. Todas as veces que o pediron e no momento que o pediron. No momento que se pedía, inmediatamente saíron de aquí os efectivos disponibles en aquel momento con todos os equipos necesarios. E esa foi unha actuación moi importante, unha forma de hacelo, porque eu non quero entrar no debate, o debate xa se fixo no Parlamento de Galicia, non é unha cuestión de que o faga o alcalde de Vigo aquí, pero chama poderosamente a atención que requiriran os bombeiros de Vigo que ainda non estaba situación dramática e necesitaban efectivos. E Vigo saiu, nin o discutiu, nin entrou en dialécticas políticas de discusión. Pero sí queremos que a Xunta de Galicia, o presidente da Xunta de Galicia, recoñeza que os bombeiros de Vigo e esta cidade estuvo á altura das circunstancias. Ao mesmo tempo, reunimos o Consello Asesor de Emerxencias para estar prevenidos. Porque lles quero lembrar que no ano 17, en aquel incendio tan importante, o incendio non se xerou aquí en Vigo.
e o de outros sitios. Esta é a dinámica dos lumes e hai que estar preparados. Tan pronto hai un incendio en algún lugar hai que estar preparados. E reunimos o Consello e puxemos en atención permanente todos os servicios de extinción e de seguridade, servicios sociales, toda a movilización que, ao peor, habería que utilizar. E quero lembrar o ano 17, porque cando estábamos extinguindo o incendio, que era severo, eu pedín apoio á Xunta de Galicia. A resposta foi que non o tiñan e que non o enviaban. E que seguramente a UME chegaría o día seguinte. O día seguinte xa o tiñamos todo extinguido. Todo extinguido. Por tanto, sempre hai que facer recoñecementos aos profesionales cando fan o seu traballo e, dende logo, eu quero recoñecemento a esta cidade. Porque en aquel momento se portou como debía ser. Sometemos a votación a moción número 7 do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Me aclara o secretario do Concello que non é posible, que o reglamento dice que non se pode facer votación por puntos, me acaba de decir, me acaba de enseñar o artigo aquí subrayado que dice que en sesiones non se pode facer votación por puntos. Por tanto, non cumpre a cuestión. En todo caso, o bloque podería decidir. Pero sometemos, por tanto, a votación a moción do Bloque Nacionalista. Votos a favor, repetimos. Votos en contra? Abstencións? 17. Queda rechazada por 3 votos a favor, 5 en contra e 17 abstencións. Pasamos ao punto 8º, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a política aeroportuaria do Goberno local e a decisión de Ryanair de abandonar Peinador. Gracias, presidente. Buenos días a todas y a todos. Desde el Partido Popular traemos a este pleno la delicada situación que atraviesa el aeropuerto de Vigo ante el varapalo que supone la subida de las tasas de AENA, empresa pública dependiente del Gobierno de España, que lleva mostrando una preocupante inacción hacia Peinador, un desinterés al que se ha sumado el señor Caballero. Nuestro aeropuerto se va a quedar tan solo con 4 rutas directas, todas ellas nacionales. Peinador lleva sufriendo una sangría de pasajeros de forma recurrente desde el año pasado y de forma ininterrumpida en los últimos 6 meses. ¿Y qué se ha hecho ante esto por parte de AENA y por parte del Concello de Vigo? Pues absolutamente nada. El señor Caballero lleva meses ejerciendo de mero espectador. Y como su política aeroportuaria ha fracasado, pues ahora intenta tergiversar la realidad. Toca buscar a quien echarle la culpa o estudiar cómo retorcer la realidad para intentar quedar como un héroe. Y en este caso, pues ha hecho las dos cosas. Ha persistido en su bulo sobre las subvenciones a aerolíneas y ha querido anotarse el tanto de que Ryanair se va porque él lo dice. Toda España sabe que la decisión de Ryanair se debe a una cuestión económica, pero no por recibir ayudas, sino por el aumento de las tasas aeroportuarias que ha anunciado AENA. Es una mala noticia para los aeropuertos periféricos, como es el caso de Peinador. Por eso pedimos que se rectifique y que toda la corporación inste a AENA a dar marcha atrás en su decisión de encarecer sus tarifas un 6,5% cuando está obteniendo beneficios récord. Si de verdad queremos operar en el mercado, esto juega en nuestra contra. No solo por... ¿Puedo seguir? Gracias, alcalde. Le agradezco que no interrumpa. No solo por el caso de Ryanair, el alcalde sí puede interrumpir. a la que en ningún que el caso... alcalde sí puede. Sí, pero no para frivolizar, por favor. Sea usted también serio. ¿De acuerdo? Es que vamos... Si de verdad queremos operar a mercado, esto juega en nuestra contra, no solo por el caso... Señora, aguarde silencio un minuto, lle darei o tempo despois. Lea o reglamento, si cadra. Continúe. Después de la intervención que usted puede intervenir, continúe. Digo yo. ¿Tiene para con la concejala? ¿Interrumpir? ¿Será que usted puede intervenir después de que termine? Usted nos reclama a los demás respeto
y no lo están demostrando ustedes ni desde esa bancada ni desde esa Señora posición. concelleira, cumpla o reglamento. Eu cumplo o Sí, sí, reglamento. sí. Cúmplalo, por favor. Ya lo estoy haciendo. Sí, sí. Si de verdad queremos operar a mercado, esto juega en nuestra contra. No solo por el caso de Ryanair, compañía a la que en ningún caso y bajo ningún concepto vamos a defender, sino pensando en otras aerolíneas. De cualquier modo, tenemos que intentar ver la fuga de Ryanair como una oportunidad. Así parece que lo han visto ya en Santiago, donde Vueling ha reaccionado reforzando su operativa. ¿Por qué en Vigo no? ¿Por qué AENA y el Concello de Vigo no han conseguido lo mismo? Tenemos una conexión con Barcelona que realmente está muy demandada, pero apenas hay oferta. ¿Qué tipo de gestión se está llevando a cabo? Parece que ninguna, por lo menos a la vista de los resultados. La primera reacción del señor Caballero cuando se supo que Ryanair abandonaba Galicia fue hacer lo que mejor sabe hacer, o por lo menos lo que más le gusta hacer, y es ponerse delante de una cámara para entrar en directo en una televisión nacional. Pero mientras él se afanaba por acaparar focos para llevarse los titulares, otros se llevaban los vuelos. Quizá es que no se entiende con Vueling, o igual en su día tampoco se entendió con Volotea, que salió huyendo de Vigo, hasta puso verde a Air Nostrum y hace poco, además, amenazó con demandar a la patronal de las aerolíneas. Curiosa forma de entablar relaciones. Así se entiende que no pueda reunirse con ninguna compañía aérea en Fitur, como ocurrió el año pasado. Le instamos a corregir su actitud y a reconducir las relaciones aprovechando que la próxima edición de esta feria está casi a la vuelta de la esquina. Le pedimos al señor Caballero que lo haga por el bien de Peinador, aunque solo sea por hacerse la foto, por ganar un titular, como cuando le prometió al señor Miguel Ángel Revilla en El Hormiguero que iba a pagar la mitad del vuelo entre Vigo y Santander. Otro ridículo en prime time. Porque mucho presumía de nuestro aeropuerto cuando las estadísticas iban bien, pero en cuanto empezaron a caer, empezó a mirar para otro lado y se dio a la fuga, dejando tierra quemada, como Ryanair. Demandamos, por tanto, que AENA y el Concello de Vigo entablen relaciones con aerolíneas para hacer de Vigo un destino atractivo en España y en el extranjero, para que tengan servicio los gallegos que tienen que viajar a Barcelona, a Madrid o a otras ciudades por motivos personales o profesionales, e incluso por el tráfico de nuestro turismo. Abandonen la fracasada política de subvenciones a aerolíneas, porque no es solo que Ryanair se vaya, es que se va con todo el dinero de los vigueses. Así que espabilen, pónganse en mano de expertos en materia aeroportuaria y rogamos al señor Caballero que abandone el protagonismo y deje trabajar a los que saben, a los profesionales. Nuestra ciudad tiene mucho potencial, no lo tiren por la borda, porque desde luego, si Pedro Sánchez y Abel Caballero se quieren cargar a Peinador, van por muy buen camino. Turno grupo. Señora concelleira, responsable del área de turismo. No, é a norma, claro. Grupo do BNG. Minutito 5, vale, adiante. Obrigado, presidente. A primeira cuestión é que o Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular, deberá aclarar exactamente en que parte da Lei de Bases de Réxime Local se establece que exista algunha competencia dos concellos en política aeroportuaria. Digo porque o encabezado da súa moción fala literalmente sobre a política aeroportuaria do goberno local. Eu tampouco son dos de suscribir a confusión entre goberno e concello. Eso xa foi o alcalde. Xa se encarga Abel Caballero de confundir permanentemente concello con goberno e digo máis, cidade con goberno, bueno, cidade con el, non? Eu non entraría nese xogo, non? Vimos na anterior moción como o Partido Popular, con algo de disimulo, non moi logrado, a xía de representante dos intereses de Ence e de Altri defendendo os eucaliptos, e agora vemos como o Partido Popular se quere configurar como unha especie de encargado de negocios dos intereses de Ryanair, non? Mire, afirmar que o problema son as taxas de AENA, que hai que lembrar que se establecen en base a unha norma legal aprobada por un goberno do Partido Popular no Estado, afirmar iso é xustificar os argumentos ou suscribir os argumentos dunha empresa como Ryanair que, para alén da súa política de extorsión ás administracións públicas, desde logo que fai é maltratar sistemáticamente as consumidoras e consumidores. Pero vamos lembrar algo importante, non? E que Ryanair obtivo un beneficio de 820 millóns de euros no primeiro trimestre fiscal deste ano, un 128% máis que o exercicio anterior. O problema non é
que as taxas lle sexan caras, porque iso se traduciría en que Ryanair recortase a súa oferta de prazas aeroportuarias no conxunto do Estado español. Non o fai. De feito, anuncia que para o ano 2026 vai a incrementala en 1 millón de prazas máis. O problema é que decide concentralas naqueles aeroportos de maior tamaño que lle permite cobrar máis caros os billetes. Falando, claro, non é unha cuestión de coste, é unha cuestión de prioridade dos rendementos por parte desta aerolínea privada. Non? En todo caso, a saída de Ryanair, que se engade a outras saídas que xa se mencionaron e a reducción de servizo de outras compañías, verifican o que o BNG xa levamos moitos anos advertindo e é o total fracaso do modelo de subvencións e de patrocinios. Non? Conforme os cartos marchan, as aerolíneas voan fora de Vigo, fora de Peinador, porque o certo é que despois de moitos anos de investimento público millonario por parte do Concello de Vigo en subvencións directas ou indirectas, en patrocinios ou outras fórmulas, non se foi capaz de consolidar a oferta aeroportuaria no aeroporto de Peinador. Non? En todo caso, miren, o Bloque Nacionalista Galego lle formulamos unha emenda de sustitución á moción porque nos parece pertinente o debate e para precisamente darlle algo de xeito aos acordos que deberá adoptar esta administración municipal en relación a un asunto que non é competencia municipal. Non? E esa emenda o que quere é dar solucións de fondo con luces longas á problemática que padece Peinador. Non? En primeiro lugar, instando a que Xunta de Galicia e o Goberno español colaboren para poñer en marcha un plan de dinamización do aeroporto de Peinador con medidas concretas, pero sobre todo con compromisos orzamentarios para o seu financiamento que atenda a cuestións pendentes como a mellora dos accesos á terminal viguesa, a conexión intermodal do aeroporto, garantir que se poida abrir 24 horas ou aproveitar dunha vez por todas as enormes potencialidades no transporte de mercadorías, ¿no? Que ten sido un elemento sistemáticamente obviado por uns e por outros en relación ao papel que debe xogar Peinador. En segundo lugar, creemos que é fundamental que a Xunta de Galiza, exercendo as súas competencias, reactive o Comité de Rutas como un instrumento de coordinación para articular un verdadeiro sistema aeroportuario galego, integral, que teza sinerxías con base na cooperación e na especialización das tres terminais galegas, reforzando, iso sí, de maneira singular, o papel do aeroporto de Peinador, que é moito máis que o aeroporto de Vigo, é o aeroporto de referencia da área metropolitana de Vigo, do conxunto do sur de Galiza e tamén da área da Eurorrexión Galiza norte de Portugal. O problema de Peinador non é nin Alvedro nin Lavacolla. O problema de Peinador é o Sá Carneiro. O problema, en termos de competitividade, está na área metropolitana do Grande Porto. En terceiro lugar, creemos que, dende logo, hai que subsanar, e aí daría un exemplo práctico, con feitos a Xunta de Galicia e, por tanto, o Partido Popular de compromiso con Peinador, que é dotar o aeroporto da maior cidade galega dun servizo de autobús express que sí existe con cooperación do Goberno galego nas outras terminais aeroportuarias do noso país. E, por último, dende logo, para sermos claros e coherentes, nos demandamos tanto do Goberno municipal como tamén da Xunta de Galiza que desista dese fracasado modelo de subvencións ou de patrocinios directos ou indirectos a aerolíneas privadas, porque hai moitas maneiras de propiciar con recursos públicos que unha ou outra aerolíña pode instalarse provisoriamente nun aeroporto. Creemos que o que hai que ir a un modelo integral, estratégico, cunha aposta de verdade e non apenas en chapotear no canto peor mellor, que é o que pretende facer esta moción do Partido Popular. Turno final, Grupo Popular. No, llevo el día, sí. Turno Grupo Socialista. Turno Grupo Socialista. Señora Espinosa. Señora Sánchez, señores do Partido Popular, o seu nivel de oportunismo e cinismo político de mercadillo está a chegar a niveis insoportables. Porque todo o que din vostedes nesta moción é falso. Porque o único que fan coa súa política de querer desgastar este goberno é fomentar unha política aeroportuaria de algúns depredadores do aire que queren ter aos pasaxeiros como reféns e pretenden, ademais, extorsionar a administración pública. Que vostedes veñan aquí, a este pleno, a criticar a política de subvencións fallida, din vostedes, deste goberno, cando non é a nosa competencia, cando estiveron vostedes anos subvencionando vos no aeroporto de Lavacolla para boicotear o Concello de Vigo e o aeroporto de Vigo, ten traca. Afloren vostedes os contratos de patrocinio que a Xunta de Galicia financiou durante anos e devolvanlle a Vigo o que lle corresponde. E despois da súa política fallida, a hora de querer afundir o aeroporto de Vigo en favor de Santiago, agora quedaron co carriño dos helados
instalados, porque resulta que ahora Ryanair tamén marcha de Santiago de Compostela, marcha da súa base de operacións e marcha cos cartos da Xunta de Galicia. Ridículo tras ridículo só no camiño de converter o aeroporto de Vigo nun aeroporto residual de mercadorías en favor de Santiago, que é ao que se ten dedicado o Partido Popular nestes últimos 16 anos. E que falen vostedes de desinterés de AENA cando o único que fixeron vostede foi querer pechar o aeroporto de Vigo, ten guasa. Lembrolles a proposta do señor Feijóo de aquelo de Galicia única, aeroporto único, Vigo sucursal. Non se lembran deso, porque eu me lembro, nada máis tomar posesión como presidente da Xunta no ano 2009. Non é certo que Ryanair abandone o aeroporto de Vigo nin aeroportos rexionais polas taxas da ENA, porque, por certo, non solamente abandona o aeroporto de Vigo, senón que tamén outros aeroportos donde gobernan vostedes, por certo, o Partido Popular da man de Vox, como é o aeroporto de Valladolid. Polo tanto, non é certo que sexa determinante para unha persona comprar un billete de avión que é 68 céntimos, non un 6,5, señora Sánchez, 68 céntimos máis caro, cando resulta que Ryanair incrementou as súas tarifas o ano pasado en todos os aeroportos regionais un 21%. É mentira este argumento falaz que vostedes queren secundar, alimentando, por certo, estas prácticas un pouco incluso vergoñentas empresariais, solo co ánimo de querer desgastar o goberno de Abel Caballero. Porque, miren, compañías como Wizz Air, Vueling ou Iberia Express xa manifestaron que teñen interés en retomar os voos que vai a deixar Ryanair nos aeroportos regionais. De feito, Vueling este verán, cando Ryanair abandonou o vuelo de Barcelona, incrementou en un 20% os seus tráficos no aeroporto de Vigo. Mire, o sistema de taxas foi aprobado por un tal M. Rajoy que supoño que lle sona de algo. Un tal M. Rajoy. Por certo, mentres o Concello de Vigo acudía ao Comité de Aerolíneas en Santander para captar tráficos para o aeroporto de Vigo, onde estaba a Xunta de Galicia? Onde estaba a Diputación de Pontevedra? Mire, en realidad o que hai aquí detrás é que Vigo, que é 3 veces Santiago, quede por mor da súa política, sen aeroporto, sen AVE, sen autovía, sen facultade de medicina, sen exámenes MIR, sen mundial de fútbol, porque están vostedes instalados na política dese tal M. Rajoy de cuanto peor, mejor para mí. Niso está o Partido Popular de Vigo, sí, señores, porque vostedes o único que pretenden nesta moción, igual que o señor Rueda e o señor Feijóo en España, que non é facer política para os cidadáns, non nos engañemos, senón intentar desgastar a calquera precio a un goberno que ten o 67% dos votos desta cidade. É unha mágoa que vostedes non exerzan de concelleiros desta corporación e defendan os intereses dos vigueses. Todo o mundo sabe que a decisión dun cidadán non depende de que un billete lle custe 68 céntimos de euro máis. Miren, Ryanair deixa tirados aos pasaxeiros en determinados aeroportos regionais, pero vostedes, señores do Partido Popular, levan deixando tirados aos vigueses dende hai moitísimo tempo, e así lles vai seguir indo. Mire, o conselleiro delegado de Ryanair dixo en xaneiro deste ano que o modelo aeroportuario que a él lle gustaba moitísimo era o do aeroporto de Castellón, que supoño que tamén lle sona moito, porque, bueno, foi unha obra deste señor líder do Partido Popular na Diputación de Castellón que se chamaba Fabra, e que foi un dos personajes da trama de corrupción do Partido Popular na historia de España máis inefables. Un aeroporto que hoxe é propiedade da Comunidade Valenciana e que lle cuesta a todos os valencianos 11,6 millóns de euros ao ano. Ese é o seu modelo aeroportuario. Lembrolles o famoso lema de Feijóo. La Xunta anuncia un sistema aeroportuario único con ou sin los concellos. Moi democrático. Feijóo. Moitas gracias, señora concelleira. Moitas gracias, señora concelleira. Señora Sánchez, seu turno final. 3 minutos. Bueno, pues en primer lugar voy a empezar por contestar al grupo con menor representación en esta sala y es decirle al Bloque Nacionalista Gallego nuevamente que tenemos que rechazar sus enmiendas porque no estamos aquí para comprar ningún programa electoral. Y desde luego me llama mucho la atención que todas las enmiendas apelen a la Xunta de Galicia, que no tiene competencias en esta materia. Ganaríamos más si aportasen algo constructivo en lugar de mera política partidista. Por otro lado, acaba de decir que nosotros defendemos a Ryanair, pero si el PP de Vigo lo que ha hecho siempre es pedir que multaran a Ryanair por sus incumplimientos continuos.
Ningún sentido. Al PSOE le diré que, bueno, pues que he escuchado aquí referencias a subvenciones en Santiago. Bueno, como decía algunos, buscan siempre los culpables fuera. La pena es que la realidad lo desmiente, porque la Xunta ya ha dejado muy claro que no subvenciona aerolíneas en ningún aeropuerto gallego. Pero es que además hay un informe de la intervención que así lo confirma. Harían bien en respetar a los funcionarios autonómicos, pero eso es mucho pedir para el PSOE vigués. Su líder ayer, el señor Caballero, también amenazó a los funcionarios de la Xunta con las rampas de Gran Vía. Pero es que también ha desmentido este bulo de las subvenciones de la Xunta la propia Ryanair en un acto realmente poco frecuente. Y por si todo esto no le vale, les aporto un testimonio más cercano. No sé si a usted, señora Aguiar, le suena un tal José Sánchez Bugallo, porque es socialista y es compañero suyo de partido. Y él dijo, y cito textualmente, la Bacolla no recibe ni un solo euro de la Xunta desde hace como mínimo 10 años. Me sorprende que Abel Caballero siga insistiendo con este argumento cuando no es verdad. Y además, les recuerdo que Alfonso Rueda le lanzó un reto al señor Caballero el año pasado. Le dijo que si alguien conseguía demostrar que él había subvencionado alguna aerolínea en Galicia, él dimitiría como presidente. Y en caso contrario, usted tendría que dimitir como alcalde. Pues le estamos esperando, señor Caballero. ¿Y por qué operan las compañías low cost en los aeropuertos gallegos? Por las subvenciones de los ayuntamientos, igual que en Vigo subvenciona el Concello, en Santiago también y en Coruña también, por cierto, poniendo menos dinero y obteniendo a cambio muchas más conexiones. Queda claro que poco nos podemos creer del señor Caballero. Por tanto, tengo dudas de las supuestas conversaciones que han dicho que se han iniciado con aerolíneas, sobre todo por el resultado que puedan tener esas supuestas conversaciones a la vista de los acontecimientos. Ustedes sí que han estado subvencionando a Ryanair. Han estado tirando 400 millones. Muchas gracias, no señora sigan concelleira. tirando el dinero, porque Muchas les recuerdo que un concurso público no se puede pactar de antemano. No vayan a tener otro problema como Guns N' Roses. Señora concelleira, seu turno rematou. Bueno, sí, é un tema moi importante. O aeroporto é un tema moi importante, porque as cidades que teñen vocación de liderazgo, de ocupar espacio económico e de estar no mundo, teñen que ter un aeroporto. Sabe todo o mundo. Lugar común. O que sucede que cando chegou o señor Feijóo á Xunta de Galicia, mudou a visión da Xunta de Galicia sobre o sistema aeroportuario galego. Mudou algo tan importante. Galicia ten un moi bo sistema aeroportuario, 3 aeroportos. Está lexos de lugares notables e centrales. Está ben, ten aeroporto de Vigo, aeroporto de Santiago e aeroporto de Coruña. Pero cando chegou o señor Feijóo á presidencia da Xunta, decidiu que era mellor ter 2 só. Que era mellor ter 2 que 3. E lanzou unha durísima campaña sobre aeroporto único, que era Santiago mantendo Coruña e pechando Vigo. Durísima. Ningún de vostedes estaba aquí. Ningún dos que están nesa fila estaban aquí. Eu sí de alcalde. Eu sí de alcalde. E claro que defendimos o aeroporto de Vigo con todas as nosas forzas, porque había un intento real de pechalo. Non foi un amago. Era un intento real de deixar a Vigo sen aeroporto. E todavía, en algúns ámbitos de Galicia, no ámbito político, abogan por un aeroporto único. Acabo de escoitar fai uns días. Santiago todo internacional. Por qué? Por que Santiago todo internacional? Porque Vigo non pode ter voos internacionales, Coruña, que fale o seu goberno. É que hai que entender como é o sistema aeroportuario de Galicia e hai que aproveitar as sinerxias globales que ten ese aeroporto, o de Vigo, porque efectivamente, eu decía o responsable do BNG, a competencia dende outros países é sobre Vigo. É o Porto sobre Vigo, non é o Porto sobre Santiago nin o Porto sobre Coruña,
pola distancia, é sobre Vigo. E eu esperaría que, ante eso, a posición do Goberno de Galicia fora apoiar por mecanismos legales o aeroporto de Vigo. Sucedeu o contrario. Intento de peche, claro que o defendimos. E o conseguimos manter aberto e con un nivel de utilización razonablemente importante. Con vocación de o que o aeroporto de Vigo debe ter, as conexiones cos lugares aos que viaxamos máis, algúns hubs internacionales. E iso é polo que vamos a seguir loitando e o que vamos a seguir plantexando. Que o aeroporto de Vigo ocupe o lugar que lle corresponde, de acordo, que a importancia da cidade e do territorio ao que dá servicio. Pero claro, nos encontramos con que nos estábamos negociando con Ryanair. Sí, claro, era público. Fai 3 anos aproximadamente. Estábamos negociando un número importante de servicios de Ryanair dentro do aeroporto de Vigo con diferentes lugares de España e de Europa. E cando tiñábamos prácticamente cerrado, en un día mudaron para Santiago. E a pregunta é, e por qué? Pois porque a Xunta de Galicia apoiou. Ou é que somos parvos aquí? E que de repente Ryanair, que ten un precontrato de unha visión global con a cidade de Vigo, en un día muda e cambia todos os voos que iba a hacer desde aquí para o aeroporto de Santiago. A Xunta de Galicia, claro, pero non é o único. É que multitud de voos de Santiago están apoiados pola Xunta de Galicia. Claro, non son subvencións, non, están prohibidas. As subvencións, señores do Partido Popular, están prohibidas. É competencia desleal, son axudas de Estado e as tendrían que devolver. As aerolíneas non é máis sencillo. Contratos de publicidade non son subvencións, son contratos de publicidade, que é un mecanismo distinto. E nós, fai 3 anos, pedimos as contas de Turgalicia, no Parlamento de Galicia. Todavía non nos las deron. 3 anos. 3 anos pedindo no anterior goberno e no novo goberno do señor Rueda. E non as dan. Son opacas. Non se publican. Non podemos saber se hai algún contrato de publicidade de Turgalicia con Vueling ou con outras compañías que volan, que fan voos a Santiago. E os queremos saber. Esas son as probas, están aí. Son fáciles, por iso lle dixen ao señor Rueda, deme as contas de Turgalicia. E non as diu. Eso de que o demostren cando as probas están ali escondidas e non se fan públicas, porque Turgalicia non publica todos os seus contratos. Son contratos que teñen as características de reservados, de que non teñen publicidade, están aí. Ou que de repente hai un gran interés por volar a Santiago e non a Vigo, que ten unha enorme población, capacidade de movilización e a economía máis importante deste país. Non, claro que non. E é o que pedimos. Claro, é que tendría que dimitir Rueda. Por iso non dá esas contas, pero Feijóo tampouco as diu. E as pedimos. E as pedimos dentro do Parlamento. Diputada de Vigo no Parlamento de Galicia do Grupo Socialista reiterou a petición. Non llas deron nunca. E seguimos reclamando esas contas. Por tanto, claro, siguen facendo contratos de publicidade. O siguen facendo. Que, por certo, é o contrato que nos fixemos con Ryanair. E o noso público, esa diferencia, que nos lle damos publicidade ao que facemos. E, por certo, exiximos o cumplimento. E tan pronto Ryanair fixo incumplimentos, a Consellería de Turismo e a Área de Turismo demandaron e fixeron unha sanción, un delas é firme e a outra vai a ser firme, 70.000 euros, porque defendemos os intereses de Vigo, defendemos os cartos de Vigo. Somos os únicos que fixemos unha multa a Ryanair. Os únicos, defendendo os intereses da cidade. E xa sabíamos que se iban a ir, xa o sabíamos, porque o incumplimento foi no voo de Londres, porque sobre Barcelona funcionaba a mercado. E Ryanair libremente deixou de voar a Barcelona, non hai nada que obxetar. As compañías son libres, pero, señora responsable do Partido Popular ou portavoz ocasional en esta moción, é que Vueling xa cubriu o 30% daquelas plazas no momento que se foron. Esta cubrición que está facendo ahora en Santiago, en Vigo, xa fixo. Ou non o saben ustedes? Ou que non siguen o que pasa en esta cidade?
Pois parece que non, porque están exixindo a Vueling o mesmo que está facendo Santiago. En Vigo se o fixo, se reforzou, e o vai a seguir reforzando. E vamos a seguir dicindo que siga reforzando o voo con Barcelona, porque é un dos voos centrales desta cidade. Claro, miren, isto de presencia en televisiones españolas, se eu aceptar as invitacións de televisión española, estaría todo o día. Todas queren que vaya ao alcalde de Vigo. E que sabe que? O alcalde de Vigo é o alcalde máis coñecido de España. Sabían? Máis que o de Madrid. Máis que o de Madrid. E claro que todas as televisións queren que o alcalde de Vigo este ali, porque o alcalde de Vigo é alcalde dunha grande cidade, deberían estar orgullosos deso, pero algo máis, é que o alcalde de Vigo ten peso político, claro. O suficiente para decirlle a vostedes que cando nos dixeron que nos habían deixado sin axudas na potabilizadora e algún de vostedes dudaba do peso do alcalde de Vigo, 6 millóns. Non falen nunca antes de tempo, que vostedes se equivocan sempre. Teñen tanta tirria esta cidade, están tan empeñados en decir que as cousas non van, que se equivocan. 6 millóns de euros de apoio á potabilizadora. A Xunta de Galicia, cero. A Xunta de Galicia, cero. A Xunta de Galicia, cero. A potabilizadora. E, por certo, depuradora en Vigo, unha grande depuradora, gracias a Elena Espinosa, sendo ministra. Porque a Xunta de Galicia está a cobrar e cobrou co canon de saneamento de Vigo todo o que aportou a depuradora. A basura, xa falamos deso ahora. Mentirosos. Que son vostedes uns mentirosos. Uns mentirosos. Sí, sí. Mírelo. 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 Xa que falamos un ratiño de Sogama, vamos a falar un pouquiño de Sogama. Que todo o mundo o mire. Me interpelaron vostedes con eso. Eu non iba a falar deso, pero vostedes me acaban de interpelar. Por tanto, sí, porque sabía que o iban a decir. Sabía que como siguen mentindo, miren, isto é o que Sogama cobraba ao Concello de Vigo por tasa, 6.100.000 euros no ano 23. En este ano llevamos a pagar 10.241.000 euros. 10.241.000 euros. 4.200.000 euros de subida. 4.200.000 euros de subida en un ano. Sogama, unha estafa a esta cidade. E o teñen que pagar os cidadáns de Vigo. E os mentirosos, os que están mentindo, sempre teñen que estar na mentira. Porque é unha estafa de Sogama. Por certo, ao Concello de Vigo e ao resto dos concellos de Galicia. Ao resto dos concellos de Galicia. Unha subida da ineficacia de Sogama que a Vigo lle costa 4.200.000 euros este ano. E máis todavía, debo decir que o que dicen algúns que minten abertamente é que non é obligado ter equilibrio, é unha recomendación. E saben que o Concello de Vigo, en residuos sólidos, en basura, aporta 2,5 millóns de euros a maiores. Sogama carga todo aos concellos, porque é unha cuestión insoportable. Unha subida de 4.200.000 euros, que significa que o teñen que pagar os ciudadanos de Vigo por a ineficacia de Sogama, Xunta de Galicia e o Partido Popular de Vigo, en lugar de defender a Vigo, defende a Sogama, e que era o que nos faltaba. Van a ter vostedes nas seguintes eleccións, como moito, 3 concelleiros. Pero seguimos dicindo, señores do Partido Popular, contas de Sogama, mírenas, atendan ben. Por tanto, seguimos co Concello e co aeroporto. Unha estafa total de Sogama e da Xunta de Galicia ao Concello de Vigo. 4.200.000 euros que nos obrigan a pagar este ano. O sabe todo o mundo, menos os 5 do Partido Popular en este pleno en Vigo. Sempre defendendo a Xunta de Galicia contra esta ciudad. Sempre. Pero, no caso do aeroporto, vamos a eso tamén. Vamos a eso. Porque eu escoitaba decir que fixo o alcalde de Vigo. Sigue peleando en favor do Concello do aeroporto e seguiremos en isto. Pero a pregunta, señores do Partido Popular, é Vigo e Galicia?
Eu entendo que sí. Eu entendo que sí. E que fixo a Xunta por defender o aeroporto de Vigo ahora este momento? Que está facendo? Nada. A Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia non considera que Vigo sexa parte do seu territorio, pero a Diputación de Pontevedra tampouco. A Diputación de Pontevedra tampouco. O que Vigo non é Pontevedra. E, por tanto, que está a suceder aquí? Aquí está sucedendo algo que toda a ciudad sabe. Por iso temos este resultado electoral, que somos os que defendemos esta cidade. Con todas as súas consecuencias e contra quen faga falta. En este momento, tamén en temas de Facultade de Medicina e de exámenes MIR, contra a ministra de Sanidade e contra o conselleiro de Sanidade, que nos deixaron sin exámenes MIR, claro. Claro que seguimos, estou falando da ministra de Sanidade. Estou falando de quen toma a decisión, que é a ministra de Sanidade. Miren, vostede, señor concelleiro, debería saber un pouco de dereito administrativo, porque usted foi director xeral, verdad? Os ministros teñen o seu propio ámbito de competencia. Eu fui ministro, e respondes. Non responde o presidente do goberno. Responden os ministros. Se o señor Rueda responde de presidente da Xunta, como corresponde. Alguén pode pedir a dimisión do señor Rueda, por exemplo, como se acaba de facer no Parlamento de Galicia, por considerar que a xestión foi catastrófica? Pois sí, poden. Pero o certo é que no aeroporto de Vigo non escoito a Xunta de Galicia decir como vai a apoiar e que vai a facer polo aeroporto de Vigo. Non escoito. Non escoito. A Sánchez sí. A Sánchez sí. Sánchez sí, claro. Pero a Xunta de Galicia é da que depende, que non somos Galicia. Non somos. Mire, algunha xente empeza a creer en Vigo, e isto é moi serio, que non se ten en conta dentro da Xunta de Galicia a Vigo con a importancia que ten. E isto é unha cuestión de fondo. De fondo. De fondo. E vostedes deberían tomar nota de algunhas cuestiones, señores do Partido Popular. O portavoz do Bloque ten mellor valoración que a responsable do Partido Popular en Vigo, nas enquisas. Falo de enquisas. Estando 6 ou 7 puntos por debaixo. Tomen nota de cousas, E eu lles fago ese consello. Tomen nota. Porque máis cuestiones con respecto ao aeroporto. E o retomamos. A multa 70.000 euros a Ryanair, pero, señores do BNG, o Concello de Santiago subvenciona os voos en Santiago. Está a subvencionar. Por tanto, un ten que ter tamén unha certa coherencia. Non digo usted, e a alcaldesa de Santiago, a alcaldesa de Santiago. Por tanto, pero deberían vostedes plantexear que non se subvencione en ningún aeroporto de Galicia, porque se algún subvenciona, verdad, non vou a cuestionar o que fai cada concello, pero certo é que hai ventaxas competitivas. E eu non vou a cuestionar se o Concello de Coruña subvenciona, contratos de publicidade me refiro. Se o Concello de Santiago fai, a Xunta sí. Eso sí que cuestiono. Porque a Xunta responde dos 3 aeroportos e Vigo e Galicia, lle gusta ou non. Vigo e Galicia. E se subvenciona e fai contratos de publicidade en Santiago, en Vigo tamén. E isto é o que se está a falar en este momento. Do que se está a falar é do aeroporto único que pretendían e que siguen pretendendo, está a falar de que nós vamos a seguir defendendo Vigo. Non, señora Sánchez, eu non fixen ningunha amenaza aos funcionarios. Eu lle dixen a Xunta de Galicia, o mesmo que lle dixen as rampas de Gran Vía no outro lado. Pidan ustedes explicaciones porque os tribunales fallaron a noso favor. Xa quedaron calados. Xa se deron conta que o que están a decir non ten ningunha coherencia. Hai que defender esta cidade. E eu sei que van a retrasar, e o tempo me remito, a decisión sobre as rampas de Gran Vía. Porque saben que, en este momento, non temos luz verde para o túnel de Paseo de Alfonso. En este momento, todavía non temos luz verde porque falta o informe de Medio Ambiente. Falta un informe da Xunta de Galicia, señora responsable do Partido Popular, que parece non saber nada do que pasa en Vigo. Parece non saber nada. Sí, está pendente dun informe sobre o olivo. A ver se enteran, que non queren enterarse de nada, sempre apoiando Santiago en contra deste. Non se poñen nerviosos, ten tranquilos. Pero non hai permiso de medio ambiente. E estou dando un dato obxectivo. Non hai licencia de medio ambiente, ou non se enteraron todavía. Todo aquilo que ten que ver con Vigo está mal para o Partido Popular. E todo aquilo que da Xunta
está todo ben. Pois non hai todavía visto bo de medio ambiente para o Paseo de Alfonso. Non hai, é un dato. Lle gustará a usted ou non lle gustará, pero é un dato. E, por tanto, eu lle sigo dicindo, nós vamos a seguir defendendo esta cidade contra todo aquilo que sexa un ataque. Vostedes teñen a libertad política de seguir pola vía na que van, señores do Partido Popular, de seguir en esa vía. E sabe que significa seguir en esa vía? Que teñen ustedes o peor resultado de ningunha grande cidade de España. Saben o que opinan de ustedes en España? En o seu partido, falo no seu partido. Non falo no meu, falo no seu. Saben o que opinan? Pregunte. Pregunte. Ustedes pregunten o que opina o Partido Popular e Concellos, pois poño por caso Madrid, poño por caso Santander, poño por caso Zaragoza, poño por caso Sevilla, poño por caso Toledo, Alicante, pregunten. Pregunten que opinan vostedes. Non, falo do Concello de Vigo. É que o Concello de Vigo é soberano. É que o Concello de Vigo é soberano. É que, miren, ese é o seu problema. O seu problema é que dependen tanto da Xunta, dependen tanto dos seus xefes, que valoran todo en eso. Porque saben que lle sucede, señoras e señoras do Partido Popular, que vostedes son políticamente tan débiles que basta con que Rueda diga no para que todos vostedes non estén na próxima lista. Saben que sucede? Saben que sucede? O que sucede é que eu vou a seguir defendendo Galicia e a vostedes non soportan que eu defenda Galicia delante de vostedes 5. Por qué? Porque vostedes están no ataque continuo. E no aeroporto tamén. Bueno, pois rematado este debate, sometemos a votación, Mire, lle vou a dicir unha cousa, señores, do Partido Popular, porque siguen falando do que non deberían falar. Eu estuve outro día no debate sobre lumes no Parlamento de Galicia. O señor presidente da Xunta falou unha hora, 25 minutos. A oposición, 10 minutos cada un. Levo falando o que o reglamento, igual que a Rueda lle permite. Pero sabe que? A quinta parte do que falou Rueda, tendo o doble de mellor resultado que el. Porque vostedes non se olviden de unha cuestión, señores do Partido Popular, é que Rueda, en Vigo, non foi primeira forza en autonómicas. Fagan sober. Foi o BNG. Non, eu falo de Rueda. En municipales, só lle sacamos a vostedes o sideral de 43 puntos. Por eso o Partido Popular de España ten unha opinión de vostedes. Así que vamos a someter a votación o punto 6, moción do Grupo Municipal do BNG, punto 7, sobre lumes forestales. Votos a favor? Votos a favor? Votos a favor de OPP, política aeroportuaria? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitado por 21 votos en contra, 5 a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto 9. Se estuvieron. Moción, punto 9, Grupo Municipal Socialista, instando a Xunta de Galicia a que asigne a Vigo parte proporcional dos fondos europeos. Ten a palabra o Grupo Socialista, señor concelleiro de Ben, bo día de novo. Pois sí, neste caso tamén para continuar na defensa da cidade, para continuar exixindo a Xunta de Galicia que apoie a esta cidade transferindo fondos europeos, porque hai que dicilo alto e claro. Os fondos europeos que xestiona a Xunta de Galicia non chegan a Vigo. Por tanto, o que demandamos é a parte proporcional, polo menos, que nos corresponde como parte, sí, de Galicia, como parte desta comunidade autónoma, revestindo ou revertindo a política da Xunta de Galicia en acaparar fondos europeos que despois termina por devolver
vía Estado a Europa, porque os datos son significativos. No ano 2022, as comunidades autónomas recibiron máis de 20.000 millóns de euros de fondos Next Generations gracias ás xestións do Goberno de España, máis que lle pese algún, gracias á xestión do presidente Pedro Sánchez en Bruselas. Cando algúns do Partido Popular van a Bruselas a criticar a España e intentar boicotear os fondos europeos, o Goberno de España vai a Bruselas a conseguir fondos europeos para que? Para que as comunidades autónomas, que son as que teñen as competencias en vivenda, en educación, en sanidade, en mobilidade sostible, para que esas comunidades autónomas, as 17 comunidades autónomas españolas, teñan recursos adicionais para dedicar a esas competencias en vivenda, en sanidade, en educación, en mobilidade, en tantas outras cousas, industria, transformación digital, transición verde, para todas esas competencias. No ano 2023 foron máis tamén de 23.000 millóns de euros e no ano 2024 28.900 millóns de euros para as comunidades autónomas. En suma, despois do COVID, do ano 2020, as comunidades autónomas en España recibiron máis de 83.000 millóns de euros de fondos europeos. Se trasladamos estes números a Galicia, que recibiu Galicia? Galicia recibiu máis de 3.000 millóns de euros, 3.131 millóns de euros exactamente dos fondos europeos, aos que hai que engadir 441 millóns de euros dos fondos REACT-EU. Por tanto, un volume como nunca tivo a comunidade autónoma de Galicia de recursos adicionais, de recursos extra, de recursos extraordinarios para desenvolver as súas competencias, para desenvolver as competencias que ten asignadas a comunidade autónoma no Estatuto de Autonomía de Galicia, entre as que están a vivenda, entre as que están a educación, entre as que están a sanidade, a industria, o apoio ao pequeno comercio. Que amosa o último informe do Consello de Contas? Pois amosa que a Xunta de Galicia non é capaz de executar os fondos europeos que recibe. Que a Xunta de Galicia deixa sen executar o 50% dos fondos europeos que recibe de Bruselas vía Goberno de España. Por tanto, unha total ineficacia da Xunta de Galicia na execución desos recursos extra que permitiría mellorar as condicións de vida de todos os galegos. Claro que sí, con máis vivenda pública, con máis vivenda de alugueiro para os xóvenes e para as persoas que precisan unha vivenda, con políticas educativas para os rapaces e rapazas da nosa comunidade autónoma. O informe do Consello de Contas tamén pon de manifesto outra cousa moi significativa, que a Consellería de Educación da Xunta de Galicia devolveu 22 millóns de euros de fondos europeos para escolas infantís. En lugar de dedicalos a escolas infantís, a Xunta de Galicia, o Goberno de Rueda, se dedica a devolver 22 millóns de euros adicados, o que estaban previstos para dedicar a escolas infantís, en lugar de executalos, os devolve a Europa. Por lo tanto, unha total ineficacia do Goberno galego, unha total ineficacia da Xunta de Galicia na xestión dos fondos europeos. Despois, claro, se queixan de que non teñen recursos. Se queixan de que non teñen recursos. Todavía teñen a cara dura de queixarse de que non teñen recursos. Os datos do Consello de Contas son demoledores. A Xunta de Galicia tan só transfire os concellos o 3,75% desos fondos europeos. Hai que decir que a Vigo, cero. A Vigo, cero. Por tanto, o que demandamos con esta moción é que a Xunta de Galicia, o Goberno de Rueda, transfira a esta cidade o que lle corresponde, que é a parte, polo menos, proporcional que pesa a poboación de Vigo no conxunto da comunidade autónoma, ou a parte proporcional que pesa o Produto Interior Bruto que aporta a esta cidade o Produto Interior Bruto de Galicia. Por tanto, o que demandamos é o que é noso. Non lle quitamos a ninguén, demandamos o que é noso. Dese 3,75% que a Xunta transferiu os concellos, a Vigo, cero. Por tanto, o que demandamos é que Vigo reciba fondos europeos da Xunta de Galicia para a vivenda, para a educación, para a sanidade, para a transformación da economía, para a transición verde, para a mobilidade sostible, para contar con recursos extra para mellorar e seguir mellorando as condicións de vida dos cidadáns desta cidade. Grazas. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o voceiro do BNG. Grazas, presidente. Iba a principiar por afear a ausencia do alcalde neste momento da sesión, pero
permítame a brincadeira, vendo as trazas coas que se iba desenvolvendo a sesión, casi me vou abster de formular ese reproche, non? Pleno de inicio de curso, a nivel de inicio de curso non vou indicar de cal nivel educativo, pero é para reflexionar colectivamente sobre cal é a natureza e cal deberá ser o funcionamento dun pleno da corporación. Dito isto, podería sorprender que esta moción do Grupo Municipal Socialista a teña rexistrado e a defenda o Concelleiro de Facenda e non a concelleira delegada da área de fondos europeos, que existe no papel, no organigrama municipal existe, que é a señora Elena Espinosa, que ademais é tenente de alcalde. Inda que for por darlle algo de contido a esa área, da que a día de hoxe, eu digo sin ningún ánimo ofensivo e dendo o máximo respeto, pois non se coñece cal é o seu obxecto e actividade concreta. En todo caso, este feito, que sexa o señor Aneiro, senón a señora Espinosa, que entra este debate sobre fondos europeos ao pleno, é bastante coherente co manto de opacidade que impuxo o seu goberno municipal, que ten imposto o seu goberno municipal a respecto, primeiro, dos proxectos cos que a cidade quería optar a fondos extraordinarios provintes de Europa e despois da execución dos fondos europeos conseguidos. Por iso, vostedes non deron resposta nin unha soa vez. Vamos a volver a remarcalo. Non contestaron nin unha soa vez a dúcia de interpelacións que o Bloque Nacionalista Galego formulamos nas comisións informativas sobre a xestión dos fondos europeos desde o ano 2020. E non contestan porque saben que hai cousas que é mellor non contar ou que é mellor non dicir. En todo caso, dende o BNG queremos suliñar tamén unha cuestión. Miren, quen impuxo unha xestión centralizada nos ministerios dos fondos europeos foi o goberno español. Hai que dicilo, co apoio parlamentar no Congreso de Vox. Quen impuxo ese modelo e non outro, como que demandábamos o BNG, descentralizado tanto para as comunidades autónomas como tamén para as entidades locais, para os concellos, foron vostedes. E, dende logo, choca que pareza, porque o texto da parte dispositiva da súa moción é o suficientemente alambicado e inintelixible como para non saber se vostedes o que están pedindo é que a Xunta execute eses recursos na cidade ou que ellos transfira ao Concello, non queda moi claro porque o término transferir ou asignar non se sabe moi ben a que se refire. En todo caso, resultaría chocante verlles, máis unha vez, demandar máis recursos públicos a calquera outra administración, tendo en conta o nivel de inexecución orzamentaria do seu propio goberno municipal, que deixa cada ano o 60% do orzamento do capítulo 6 de investimentos sin executar e que xera cada ano, de media, máis de 100 millóns de euros sen gastar dende o ano 2019. Porque, está ben ter máis recursos, o que está inda mellor é destinar eses recursos para o que teñen que ser destinados. Miren, sobre debates de financiamento, neste pleno ten habido algúns e non se temos trasladado que temos unha visión distinta, diverxente, de algúns parámetros que vostedes utilizan. É certo que, fixeron agora un pequeno esforzo argumental e ao criterio poboacional agora lle engadiron a magnitude de achega de PIB. Primeira vez, non o utilizaran nunca antes. Nos dicimos que os criterios a hora de asignar recursos teñen que ser algúns máis que eses parámetros de carácter socioeconómico, porque unha visión equidistributiva dos recursos públicos non significa seguir sostendo con máis recursos a quen ten comparativamente máis recursos que outros ámbitos. E no ámbito local, dende logo, non é o Concello de Vigo con 400 millóns de euros de orzamento dos que deixará sin gastar 100 a administración local en peores condicións ou con menos capacidade económica para facer frente ás necesidades da súa veciñanza. Creemos que, en termos de responsabilidade, o debate debera ser outro. E por iso, en responsabilidade e co obxectivo de poder apoiar a súa moción, de poder atinxir un acordo neste pleno, lle formulamos unha emenda de sustitución para corrixir unha redacción que creemos que é corrixível. Unha proposta de acordo que lle trasladamos ao BNG que instemos a Xunta de Galiza a garantir a execución dos fondos europeos que recibe, garantindo a súa xusta distribución a nivel territorial en cooperación cos concellos, así como a atención das necesidades como a maior cidade galega. Porque o que ten que facer a Xunta de Galiza de Alfonso Rueda é non deixar na caixa 103 millóns de euros que debían estar destinados á reactivación da actividade industrial e económica nun ámbito, por exemplo, tan importante como a comarca de Vigo, que atravesa unha gravísima crise industrial. O que lle temos que reclamar a Xunta non é que lle ceda os recursos a ninguén, sino que exerza as súas competencias precisamente porque as 300.000 viguesas e vigueses somos, antes de máis, 300.000 galegas e galegos. Máis nada. Gracias, señor Voceiro. Ten a palabra o Grupo Popular.
Agora, grazas, presidenta. Unha vez máis, o PSOE trae este pleno unha moción para tapar as súas propias vergoñas. Pretenden dar leccións á Xunta de Galicia sobre fondos europeos cando foi o goberno de Pedro Sánchez quen centralizou a súa xestión, quen decidiu como, cando e canto e quen impuso unha burocracia que mesmo o Consello de Contas advertiu que dificulta a súa execución. Hoxe mesmo coñecíamos que a vicepresidenta segunda do Goberno de España e ministra de Traballo e Economía Social ten retidos 80 millóns de euros do Plan de Impulso de Economía Social 2024-2025. Remata o prazo 15 días, o 28 de setembro, e CENS, ONGs con proxectos en vilo que afectan a sociedade e a imaxe de España, atraco e bloqueo ao terceiro sector. E aquí en Vigo o panorama é claro. Este goberno municipal deixou escapar 1,3 millóns de euros en fondos europeos por non executar proxectos como a reforma do mercado de Teis, a plataforma Mercavigo, ese chamado Amazon Vigués, ou actuacións nos parques de Camilo José Cela e o de Berbés. Actuacións varias delas con 2 anos de prórroga concedidas. Nin con esas. Cartos e máis cartos que houbo que devolver, mentras vostedes seguen culpando a Xunta. E saberemos que pasa co edificio Esturáns cunha axuda de 1,2 millóns de euros da Xunta procedentes de fondos europeos e que podería estar en perigo se non ten concedida a prórroga. Mentres o Concello perde e devolve cartos, a Xunta inviste. Vigo ten hoxe en marcha máis de 375 millóns de euros en proxectos e outros 70 millóns bloqueados polo propio Concello. Ese é o contraste. En vivenda, máis de 71 millóns de euros, 42 millóns de euros en promoción pública, 15 millóns en urbanización, en obras en marcha en Navia con 56 novas vivendas públicas por 11,7 millóns de euros. Vigo, de feito, a cidade galega que máis vivenda pública recibe. En educación, máis de 300 millóns de euros nos orzamentos 25. Algúns exemplos. 31 millóns de euros no marco do Plan de Modernización da Arquitectura Pedagóxica. Centros como IS Domingo Villar, de Navia, 19 millóns, o Centro Integrado de Formación Profesional Valentín Paz Andrade, 2 millóns, o Manuel Antonio, 1,6, realmente amosan ese compromiso da Xunta coa formación da nosa mocidade. En sanidade, máis de 1.000 millóns de euros no ano 2025, con proxectos que van desde a modernización de equipamentos, asistencia sanitaria, ata a construción de centros de saúde como o Limpa Valencia, que reforzará a atención primaria na cidade. Infraestructuras, investimentos concretos. Miren, 4,3 millóns de euros na urbanización do PS6 en Teis, 7 millóns na Avenida Galicia, 2 millóns na Estrada Pereiro Valadares, a compra do Teatro Cine Fraga por máis de 9 millóns, 3,5 millóns para a modernización da planta de residuos ou o centro 24 horas no Álvaro Cunqueiro. En política social, 103 millóns de euros, 18 para familias, a metade para a protección de infancia, 17 en inclusión, 11 en concreto para o Risga, 37 millóns para maiores, en bonos, en SAF, 14 para discapacidade, incluído o centro, a residencia das Panaes, con 2 millóns de investimento e 1 millón anual para prazas concertadas. Ou tamén a nova dotación social como o edificio da Gota do Leite de 2 millóns. E con todos estes datos en riba da mesa, como se pode vir a este pleno e pedir máis cando non se é capaz de xestionar o que xa se ten? Como pode pedir fondos en proporcionalidade ao peso de Vigo ao seu PIB? Non ten nin idea de como se reparten os fondos. Coñece a concorrencia competitiva? Coñece os convenios directos? Presente deste xeito proxectos e serios que encaixen no REATU, ecolóxicos, digitais e resilientes. Vaya, non hai ningún así entre as propostas deste goberno municipal, nin ecolóxicos, nin digitais, nin resilientes, non respetan o fondo e o obxectivo do REAT. Están vostedes para botar peito cando teñen baixa execución orzamentaria cos seus propios recursos. Ano tras ano deixan sen gastar decenas de millóns de euros. Ademais, devolven os fondos por non executar os proxectos. E a verdade é clara, para máis canega, a Xunta cumpre, inviste e transforma recursos en servizos reais para os cidadáns. O Concello, en cambio, perde oportunidades, devolve fondos. Executa pouco e recauda moito. Morden a man do que lles dan de comer, atacan a quen inviste en Vigo, a quen trae vivenda, sanidade, servicios, demostran que son incapaces de levarse ben con ninguén, nin coa Xunta, nin con consellos da área metropolitana, co Goberno Central cando lles convén e coa Diputación, antes sí, agora non. Sempre no confronto, sempre sen alturas de miras. Deixen ao lado as mesquindades e sexan humildes e xenerosos. Esta moción non é máis que un intento de tapar a incapacidade deste Goberno local que prefire confrontar antes que traballar. Vigo non necesita vitimismo, Vigo necesita proxectos serios, rigor e cooperación leal e institucional para que cada investimento reverta no benestar dos vigueses e das viguesas. Máis nada e moitas grazas. Ten a palabra o
o voceiro do Grupo Socialista para pechar o debate. Ben, asistimos máis ben a un discurso moralista da representante do Partido Popular que un discurso realista, porque os datos reais son os do Consello de Contas. A Xunta deixa sen executar o 50% dos fondos europeos que recibe de Europa. Perdone un segundo. En bo tono, baixiño, lles prego que estén en silencio cando intervén calquer concelleiro de calquera grupo. A concelleira do Grupo Popular ningún susurro escoitose neste pleno. Por lo tanto, prego que sexa así no tempo que siga a durar o pleno. Yo prego, vale, que non fagan comentarios todo o tempo. Gracias. Reitero o dato que o 50% da inexecución da Xunta de Galicia en fondos europeos está posta nun informe do Consello de Contas, que non será sospeitoso de ser partidista ou parcial. Por tanto, ese é o dato. Relatar unha serie de supostas inversións que se fai por parte da Xunta de Galicia en Vigo, miren, esas supostas inversións, se saímos á rúa, está claro que non se fan. Doulle outro dato. A Deputación de Pontevedra do Partido Popular vai a ter que devolver 5 millóns de euros que captou a anterior presidenta da Diputación, Carmela Silva, para restaurar edificios históricos do Museo de Pontevedra. Ese é outro dato adicional. O Partido Popular non é capaz de executar, non executa, mete no peto das administracións que goberna, da Deputación e da Xunta de Galicia, os fondos europeos que recibe de Bruselas. Por lo tanto, aí se amosa a ineficacia dun goberno. Por tanto, non podemos plantexar e aceptar unha aceptación da alternativa do Bloque Nacionalista Galego para blanquear de novo o Partido Popular, para blanquear o goberno da Xunta de Galicia. Non se trata de garantir que a Xunta execute. Xa estamos vendo que non é capaz de executar. O que pedimos é que se transfira a quenes sí somos capaces de executar no ano e plurianualmente tamén os fondos que temos asignados. Por lo tanto, non podemos aceptar unha redacción alternativa da moción para blanquexear o goberno do Partido Popular. Porque, ademais, hai outro dato adicional que pon de manifesto o informe do Consello de Contas. A maioría dos fondos europeos que distribúe a Xunta nese 3,75% se concentran tan só nalgúns municipios. Eso tamén é un dato significativo. Esa concentración de fondos europeos nuns municipios sí e noutros non, tamén é moi significativo do que fai a Xunta de Galicia. Executa cos amiguetes, non executa para o ben de todos os galegos, non executa os fondos europeos para ben da cidade máis poboada de Galicia, da cidade que encabeza o Produto Interior Bruto de Galicia, da cidade que encabeza a economía de Galicia e que encabeza a poboación de Galicia. E mire, quero rematar con unha cuestión. Esta moción, máis alá dos formalismos, a presenta o Goberno de Vigo, que é o Partido Socialista de Galicia. Esa é a moción que presenta. Máis alá dos formalismos, a moción a presenta o Goberno de Vigo para reclamar máis fondos, recursos extraordinarios para a cidade, para mellorar as condicións de vida da cidade. Sí, para vivenda, para educación, para sanidade, para medio ambiente, para transformación sostible, para digitalización e para axuda para as pequenas e medianas empresas. Para eso reclamamos máis fondos da Xunta de Galicia. Gracias. Rematado o debate, non asumindo a proposta de emenda, sometemos a votación nos seus termos. Votamos a moción número 9 do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia que asigna a Vigo a parte proporcional dos fondos europeos segundo poboación e ao porcentaxe do PIB que será a cidade. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 14 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao punto 10º da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista relacionada con Vigo como sede oficial para a celebración do exame MIR. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bos días, presidenta.
Vigo sofre de novo unha nova atropelía dos seus direitos, inda que hoxe non podemos asegurar de que este salvada. Por ese motivo, hoxe traemos a este pleno unha moción que recolle unha reivindicación máis que xusta para que Vigo siga sendo sede dos exámenes MIR. Vigo non só é a maior cidade de Galicia, sino que Vigo representa un modelo de municipalismo liderado polo alcalde Abel Caballero, eficaz, próximo e comprometido co benestar cidadán, facendo do progreso un direito e non un privilexio. Pero que non se celebren os exámenes MIR na nosa cidade afecta ao direito de igualdade de oportunidades e o dereito de accesibilidade dos e das aspirantas viguesas e da contorna. É incomprensible e injustificable que se pretenda privar a Vigo da celebración das probas que determinan o acceso á formación especializada dos futuros médicos. A supresión de Vigo como sede supón un agravio comparativo con respecto a outras cidades que manteñen a súa condición e, como decía, unha atropelía de direitos de quen desexa examinarse en condicións de igualdade e proximidade. Que sucedeu? O Ministerio de Sanidade decide reducir o número de sedes onde se van a celebrar os exámenes MIR pasando de 28 a 22. E o pasado mes de xulio fai unha proposta onde quedan fora Cádiz, León, Girona, Cáceres, Ciudad Real e Vigo. Está claro que a ministra se equivoca e é responsable e o fai a saber así o alcalde de Vigo que sempre defenderá a esta cidade. Pero non é a única culpable. O conselleiro de Sanidade dixo que a decisión de eliminar a Vigo como sede dos exámenes MIR fora adoptada exclusivamente polo Ministerio que posee a competencia única sobre a organización destas probas e engade que a Xunta non participa nese proceso. O señor conselleiro ou minte ou unha vez máis non se decata do que ten nas mans. Porque, sendo certo que a formación especializada de medicina é competencia do Ministerio de Sanidade, non é menos certo que a Xunta é partícipe desta decisión a través da Comisión Nacional de Recursos Humanos do Sistema Nacional de Saúde, órgano regrado e creado pola Lei 16/2003 que preside o Ministerio de Sanidade e do que forman parte os conselleiros con competencias en sanidade das comunidades autónomas. Por este motivo, o conselleiro mente e con alevosía. E que sucedeu? Que ante as propostas do Ministerio, as comunidades autónomas de Extremadura, Andalucía e Castilla e León defenden a Cáceres, Cádiz e León e siguen sendo sedes dos exámenes MIR e inclúense cando inicialmente estaban excluídas como Vigo. Pero vexamos, e vou redondear números. Cáceres, 100.000 habitantes e 340 aspirantes a MIR na última convocatoria. Cádiz, 111.000 habitantes e 629 aspirantes. León, 123.000 habitantes e 281 aspirantes. Vigo, 300.000 habitantes e 549 habitantes. Tiña claros os argumentos o señor conselleiro como tuveron os seus colegas para alegar. Pero imos máis aló e vamos a supoñer que tiña un mal día e esqueceuse. Pero tampouco llevale eso como excusa, porque a reclamación dos seus compañeros, por certo, todos do Partido Popular, puderonlle servir de aviso e tampouco reaccionou. A razón é clara, o conselleiro cala, oculta e vai en contra de Vigo. Só quere que sexa Santiago sede dos exámenes MIR do mesmo xeito que non quere que a Facultade de Medicina este en Vigo e só la quere para Santiago. Onte supemos que ante as presións do alcalde de Vigo parece que a ministra e o conselleiro dan marcha atrás, pero teremos que velo. En calquer caso, o relatado brevemente xustifica esta moción e en todo xustifica o punto 2 que nos parece o máis grave. Primeiro, o conselleiro cala. Segundo, o conselleiro minte. Terceiro, pretende engañar a todos os vigueses e todas os vigueses. Cuarto, non defendeu Vigo como nunca a defenderá. E isto non llo podemos consentir porque afecta a esta cidade e afecta a moitos vigueses e vigueses e, como dixen, nós sempre defenderemos a igualdade e a equidade. Señora conselleira, ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, resulta algo chocante o nivel de intensidade da polémica pública alrededor da cuestión que motiva esta
esta moción, que é a exclusión de Vigo como sede para os exames MIR, coa evidente mingua de representación física do grupo que a propón, que é o Grupo Municipal Socialista, que ten 19 actas, pero que neste momento da sesión só ten 10 representantes no pleno. En base ás posicións que xa temos expresado e escoitado das diferentes forzas políticas, parece que hai condicións para poder atingir un acordo unánime, non? Parece que todas e todos concordamos en que é unha equivocación a decisión de que Vigo non continúe a ser sede dos exames MIR, toda vez na nosa cidade se examinaba prácticamente unha de cada 3 persoas que accedían a esta proba no conxunto do noso país, non? Mais, dende logo, o goberno municipal, en lugar de promover unha declaración institucional que puidese pivotar sobre ese acordo, que parece, polo menos parece, unánime, bueno, decidiu traer unha moción, non? Hai que dicir, no seu favor, que vendo as posicións noutros asuntos, sorprende, para ben, que neste se atreveran a reclamarlle algo de maneira clara, contundente, diáfana ao seu goberno en Madrid, pero vanme permitir a suspicacia de expresar a dúbida que existe sobre si esta posición sería tan firme, tan clara, tan rotunda, se a persoa titular do Ministerio responsable da mesma fose un compañeiro de partido seu e non doutra das forzas que integran o seu goberno de coligación. Deixo a dúbida, digo, porque a veces é ilustrativa tamén a respecto das escenificacións, non, que se traen e que se desenvolven nos diferentes ámbitos. En todo caso, o noso completo alento, o apoio do BNG para que continúen a exixir nestes termos de clareza e de firmeza ao goberno español e a calquera administración aquelas cuestións que son en beneficio da cidade. Lamentablemente non sempre se fixo así e vimos incluso intentos por parte do alcalde de patrocinar, de apadriñar un proxecto que permitía, que iba a conlevar a incautación por parte do Estado dos remanentes de tesorería desta administración municipal, entre outras cuestións sobre as que non vou profundar. En todo caso, a nós concordamos o BNG nos acordos que se traen nesta moción, o reproche a respecto da falla de compromiso, dun compromiso máis intenso, máis activo por parte do Conselleiro de Sanidade. Tamén esperar algo deste Conselleiro de Sanidade, hai que botarlle moral, máis alá de que, bueno, glose como comentarista de barra algunhas cuestións, dende logo, moi por acima das súas capacidades como políticas, como responsável, e tamén, obviamente, coincidimos en instar ao Goberno de España a que manteña a sede de Vigo para realizar os exames. Mira, en todo caso, formulamos unha emenda de engádega, de adición, cun novo acordo, que é exixirmos da Xunta de Galiza a rectificación da súa nefasta política sanitaria de recortes e privatizacións, fortalecendo a atención pública na área de Vigo, nomeadamente na atención primaria, e brindando, e isto é o verdadeiramente capital, condicións laborais dignas e estáveis que permitan a continuidade do persoal MIR na rede pública unha vez finalizada a súa formación. Porque, miren, nós estamos de acordo con que en Vigo se celebren os exames MIR, pero o que é verdadeiramente importante é que os facultativos e as facultativas que rematan a súa formación MIR poidan continuar a desenvolver o seu traballo na rede pública do Sergas. Algo que a política laboral da Xunta do Partido Popular impide. Algo que a política de inestabilidade que impón o Partido Popular sabotea por todos os medios. Porque non queremos que haxa moitos médicos e médicas examinándose en Vigo. Queremos que haxa moitos médicos e médicas a examinarse en Vigo que continúen e que poidan prestar o seu desempeño profesional na rede sanitaria pública tamén na nosa cidade e no conxunto da área sanitaria de Vigo. Por tanto, por darlle tamén unha dimensión máis completa ao debate, creemos que hai que ir ao fondo da cuestión para que non pareza que o problema co personal médico que finaliza a súa formación é onde se examina. Ese é, se me permiten, non un dos máis importantes problemas. O problema que se topa moitos destes médicos e médicas é que cando conclúen a súa formación, calquera alternativa é mellor que continuar a desempeñar a súa función sanitaria nos Sergas. E é iso tamén o que deberamos intentar atallar, exixindo esa rectificación da nefasta política sanitaria do Partido Popular, e esa é a proposta do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o Grupo Popular.
Gracias, presidenta. Pues empezaré diciendo que estamos de acuerdo en que lo que importa es que Vigo debe seguir siendo sede de los exámenes MIR. Y aquí podríamos terminar el debate, votar y mostrar unidad en la defensa de la ciudad. Creo que la ciudad estaría contenta, como sucedió hace no mucho con la Facultad de Medicina. Pero no, no es posible. Y no es posible, pues, por el motivo de siempre, por la negativa del señor Caballero a que el resto de partidos apoye algo que es bueno para Vigo. Él no quiere compartir protagonismo con nadie, él quiere votar solo y luego retorcer toda la realidad para decir que los demás no apoyan a Vigo y así poder ganar la batalla del relato. Por eso ha presentado una nueva moción trampa, otra moción hostil con el único objetivo de que el principal partido de la oposición no pueda votar a favor. Primero, propone que Vigo sea sede de los exámenes MIR, todo de acuerdo, pero como no quiere unanimidad, añade un segundo punto en sus acuerdos en el que pide la reprobación del conselleiro de Sanidad, conselleiro que no tiene culpa de nada, porque la decisión de excluir a Vigo como sede para la realización de los exámenes MIR es de la ministra de Sanidad. Lo reconoce hasta el propio señor Caballero en sus declaraciones a los medios. Pero en la propuesta que traen a este pleno no se menciona a la ministra. Qué olvido tan llamativo, ¿no? Igual que se olvida el PSOE vigués de esta carta. Carta que envía el consellero de Sanidad al alcalde de Vigo y en la que expresa el malestar existente en la Xunta por la injusta y arbitraria decisión del Gobierno de Pedro Sánchez, porque el conselleiro se ha pronunciado por escrito y de viva voz a este ataque a la equidad territorial. Y por si había alguna duda aún, insisto que él envió una carta a la ministra de Sanidad. El señor consellero, el señor Caamaño, envió una carta a la ministra de Sanidad en la que dice que la Xunta de Galicia desea expresar su desacuerdo con la exclusión de Vigo como sede de los exámenes de formación sanitaria especializada. Galicia considera esta decisión injusta y discriminatoria, además de arbitraria, porque no se conoce el criterio que se ha aplicado. Por ello, solicitamos formalmente la rectificación de la orden y la recuperación de Vigo como sede examinadora. Y en un acto de respeto institucional, el conselleiro informó al alcalde de esta carta que les acabo de enseñar y le instaba a sumar fuerzas. Esperamos contar co apoio do Concello de Vigo nesta reivindicación común en defensa dos profesionais e dos cidadáns galegos. Y gracias a esta mediación y a las conversaciones mantenidas al día siguiente de que la ministra adujera motivos de eficiencia y sostenibilidad económica, la ministra recula y se compromete con el conselleiro a valorar la restitución de Vigo. Y el señor Caballero no soporta esto, no soporta que la solución la aporte la Xunta, así que debe estar que trina. Esto parte de la Consellería, pero es que desde el PP de Vigo hemos estado defendiendo siempre esta tesis. Hemos sido los primeros en registrar iniciativas. Para empezar, en el Congreso. Es allí donde hay que registrarlas, porque es donde está la ministra de Sanidad. Y luego el señor Caballero, en un ataque de celos, pues empezó a anunciar mociones a diestro y siniestro. También presentamos en Vigo una declaración institucional, sin ningún tinte partidista, para que la Corporación Municipal reclamara al Ministerio de Sanidad la restitución de nuestra ciudad como sede examinatoria. Pero se opuso el PSOE de Abel Caballero, cuyo discurso dice una cosa y sus hechos dicen la contraria. Pero vamos a darle una vuelta de tuerca, porque el Partido Socialista presenta, dentro de un rato, en la Diputación de Pontevedra, una moción sobre este tema. Alguien con un mínimo de cordura registró otra moción sobre los exámenes MIR, con un único punto en el que se proponía lo lógico, reclamar que nuestra ciudad vuelva a acoger las pruebas, sin acuerdos hostiles, sin reprobaciones. Pues eso es lo que el Partido Popular ha propuesto en nuestra enmienda, que les resultará familiar. Proponemos votar el mismo texto, el mismo que la moción que se lleva por parte del Partido Socialista a la Diputación de Pontevedra y que dice instar ao Goberno a manter a Vigo como sede oficial da celebración do exame MIR garantindo a descentralización, a accesibilidade e a equidade no acceso ás probas selectivas do Sistema Nacional de Saúde. Ya hemos visto que no se puede votar por puntos, así que si no aceptan ustedes nuestra enmienda,
están votando en contra de su propia enmienda. No les importan los exámenes MIR, solo quieren buscar un titular forzando nuestro voto en contra. Y si no aceptan su propio texto, en la Diputación quedarán retratados ante esta ciudad y haciendo el ridículo. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. No, perdón, estamos no peche, perdón. Ten a palabra para pechar o debate a voceira do Grupo Socialista. Gracias de novo, presidenta. Señor Pérez, solamente lle vou recordar un tema para que sepa que o alcalde de Vigo sempre defendeu e defenderá esta cidade. Sitúase en agosto do 2013 e faga memoria. E recorde que aquí se declarou persona non grata a Almunia. Con eso creo que digo absolutamente todo. Pero mire, non vamos a aceptar a enmenda que vostede propón porque creo que pode ser perfectamente obxecto de unha moción polo contido da mesma. E señora Sánchez, quen necesita retorcer a realidade é vostede e é o Partido Popular de Vigo. Porque no caso do conselleiro de Sanidade actúa con doble alevosía. É dicir, é que somos tan ignorantes para non darnos conta que cando calou era para botarlle a culpa a Pedro Sánchez. Esa era realmente a intencionalidade do señor conselleiro e, de paso, perxudicar a Vigo da mesma forma que o está perxudicando ca súa decisión de que non teñamos aquí facultade de medicina. Esa é a realidade. Vigo non lle interesa absolutamente para nada o señor conselleiro. Pero mire, tanto o Partido Popular de Vigo como o señor conselleiro, como se dice nunha expresión coloquial nosa, sálelle o tiro por a culata. Porque queda demostrado que quen emendou e presentou alegacións nese Consello onde participan as comunidades autónomas, e non mo diga a min que non é así, porque fui ministra e sei do que estou falando, aí se poden presentar alegacións, si o fixeron os demais e conseguiron introducir as cidades de Cáceres, Cádiz e León. E lle volvo a insistir, eran todas elas comunidades autónomas gobernadas polo PP e cumpriron ca súa obriga. E o conselleiro de Sanidade non o fixo. E a ministra comete un erro. Bueno, pois sin duda comete un erro, pero tamén temos que decirlle que cando os demais territorios falaron, os escoitou e atendeu as súas demandas. E o señor conselleiro non falou. Polo tanto, é moi difícil entender a postura dun conselleiro de Sanidade que, sendo responsable autonómica, non cree na descentralización. É difícil entender a un conselleiro que nega a equidade territorial e o facilitar a vida aos cidadáns, como é o caso facilitar a vida aos vigueses e as viguesas. E é moi difícil entender a un conselleiro cando non defende a eficiencia. Polo tanto, o único que explica a postura do señor conselleiro é danar a Vigo. Por eso, hoxe estamos, quizás no primeiro día de que marque unha solución, pero insisto, porque tanto o Partido Popular se viu obligado a recuar nesta situación encabezado polo señor conselleiro. Nada máis e moitas gracias. Sometemos a votación a moción co punto D da orden do día, moción de Grupo Municipal Socialista relacionada con Vigo como sede oficial para a celebración do exame MIR, unha vez que non se aceptan as enmendas propostas, se votará nos seus xustos términos. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 16 votos a favor e 5 en contra. Antes de pasar ao seguinte punto da orde do día, como houve unha crítica do voceiro do BNG ao número de concelleiros que están no pleno, informarlle que un número deles están neste momento no pleno da Deputación de Pontevedra, que hai un caso moi justificado de ausencia por enfermedade e outro caso importante tamén de cumprimento de obrigas na Universidade de Vigo, porque moitos dos nosos concelleiros
siguen traballando nos seus postos de traballo e así xa ten vostede a información. Pasamos ao seguinte punto da orden do día. Recordarán vostedes que é a moción que estaba registrada na orden do día no punto 13º, que pasa agora ao 11º. Polo tanto, imos a debatir a moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a reforzar o servicio sanitario nas Illas Cíes durante a tempada alta e outros acordos complementarios. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bo día. Moitas grazas, presidenta. Quero tamén disculparme que acaba de intervenir a nosa presidenta de que nun rato me teño que tamén marchar ao pleno porque hai asuntos tamén moi importantes ali e non podemos duplicarnos, por eso que hai veces que estamos a traballar noutras cousas, pero quero mostrar o meu apoio sincero ás dúas mocións que venen despois porque creo que son necesidades básicas que temos que cumplir aquí no Concello. Bueno, pois, meténdonos agora mesmo nesta reclamación desde o Concello de Vigo, quero expoñerlles que as Illas Cíes integradas no Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas reciben cada verán unha afluencia moi elevada de visitantes. Só pasado verán, como lles dicía nesta exposición de motivos, máis de 290.000 persoas accederon ao arquipélago entre maio e setembro. Un espazo natural de difícil acceso, cunha presión turística alta e sen unha cobertura sanitaria dende o noso punto de vista digna. Durante a tempada alta, os accidentes son diarios e abundantes. Feridas, caídas, picaduras, convulsións, lipotimias, problemas cardíacos. E que temos? Unha única enfermeira presencial durante 8 horas. O resto do tempo, como di o contrato, en atención remota. Isto non é asistencia de 24 horas. Isto é unha ficción. Os datos falan por si sós, dende só o Departamento de Medio Ambiente, a través do Salvamento e Socorrismo, se asisten a 554 persoas. Só na praia de Rodas e zoas próximas. Como lles dicía, máis de 280 feridas, 52 picaduras, 22 traumatismos, 5 menores extraviados, 3 rescates acuáticos, 3 evacuacións en helicóptero medicalizado, unha evacuación marítima en embarcación de salvamento marítimo e corriso isto que esta semana se fixo outra rescate en embarcación tamén a marítima do salvamento marítimo que depende do Ministerio e todo isto sempre asumido por outras administracións como é este Concello de Vigo que está a facer moito máis do que lle corresponde dende un punto de vista moi sereroso, cremos. Especialmente preocupante, que non quede en caso menor, son as incidencias en gastroenteritis agudas, que nos últimos 4 anos subiron hasta 52 asistencias deste tipo, non? E 41 tuveron lugar solo en Rodas. Isto representa case o 80% do total das nosas praias asistidas, non? Moito máis que en Samir, para que se fagan a idea. E que pasa, mentres tanto? Que a Xunta de Galicia contrata un servicio sanitario mediocre, que se limita a tempada alta e a 10 días de Semana Santa. Un servicio que non contempla embarcacións sanitarias permanentes, que non cobre a temporada baixa. Na temporada baixa asisten ás Cíes 450 visitas diarias. E as nosas illas, ademais, tamén este servicio deixa sen atención as persoas que pernotan nas illas, que despois lles recordaré todas as asistencias que fan tamén para o camping. E segundo La Voz de Galicia, a empresa contratada recibe máis de 500 euros diarios por este servicio, que, como lle recordo, só presta 8 horas ao día presenciais. O resto das 24 horas son remotas, é dicir, se mañá nos rompemos unha perna nas Cíes, pois chamamos a enfermeira, nos explica como facernos un torniquete ou como ponernos a escayola. O resto, cando hai unha urxencia real, como o rescate dun mozo o 4 de xullo, os socorristas son reprendidos tamén por actuar con rapidez e contactar co 061, sen antes pedir permiso. Pero que temos? Os socorristas o servicio que pagamos dende o Concello de Vigo, o servicio do Parque Nacional ou da Xunta de Galicia. A veces parece que somos hasta escravos desde os concellos. Isto me parece inadmisible. A situación, como lles dicía, agrávase cando falamos de evacuacións.
Este verán o Servicio de Gardacostas e Salvamento Marítimo tivo que intervir, como lles decía, en varias ocasións para trasladar persoas desde as CIES ata a terra firme. Por que non cubre este servicio a Xunta de Galicia, que é a que ten as competencias? En condicións nocturnas, como lle dicía, con risgo, e sen embarcación sanitaria propia no arquipélago. A embarcación Salvamar realizou evacuacións médicas. O helicóptero do 061 tuvo que acudir en 3 ocasións. Estes medios, claro que son valiosísimos, pero non están diseñados para cubrir a falta de asistencia básica nas illas. Non podemos depender de que haxa visibilidade ou de que o helicóptero estexa disponible para atender unha urxencia, porque dispoñer dun helicóptero para 2 provincias e que permanezca máis dun mes averiado e ás veces sen gasolina non é serio nin seguro. Un servicio deste tipo que costa máis de 4 millóns de euros. Moitas gracias e espero que apoien esta moción. Ten a palabra o grupo do BNG. O Bloque Nacionalista Galego imos apoiar, imos votar favorablemente esta moción, coincidindo co reclamo, efectivamente, da mellora da atención sanitaria e de emerxencia nas illas CIES. No entanto, permítame facer algunhas consideracións. A primeira delas é que a desatención sanitaria que se padece nas illas CIES, é o correlato mar adentro da desatención sanitaria que padecemos o conxunto da ciudadanía, o conxunto da veciñanza, sobre todo durante os meses de verán, por parte da Xunta de Galicia, por parte dos Sergas. Esa política de recortes que se traduce en que teñamos listas de agarda en atención primaria que se multiplican durante os meses estivais, que teñamos o punto de atención continuada absolutamente colapsado e que mesmo vexamos situacións límite con picos asistenciais nas urxencias do Hospital Álvaro Cunqueiro. Por tanto, esta situación indesexada e que deberá ser corrixida de unha insuficiente atención sanitaria nas CIES, pois é plenamente coherente coa política sanitaria xeral que aplica o Partido Popular. En todo caso, coincidindo na demanda de que se alargue o servizo sanitario nas illas do 15 de maio ao 30 de setembro, con atención 24 horas e, ademais, garantindo tamén que haxa unha ambulancia náutica permanente nas inmediacións das illas, hai que dicilo sin ningún tipo de acritude que choca esa proposta que non suscribimos completamente coa realidade mesmo do Servizo de Socorrismo Municipal que se desenvolve do 15 de xuño ao 15 de setembro. Isto quer dizer mes e medio menos do tempo que se lle reclama esta atención sanitaria á Xunta de Galicia nas CIES e que ese período de máis é no conxunto dos areais e que a atención do Servizo de Socorrismo no conxunto dos areais da nosa cidade e tamén na Praia de Rodas non supera en ningún caso ninguna xornada as 8 horas de duración de 12 da mañá a 8 da tarde. Por tanto, sí que é unha cuestión que xa lle trasladamos no pleno do mes de xuño ao fío de outra moción do Grupo Municipal Socialista no sentido de que hai que ir avanzando en alargar o período de cobertura, o período de funcionamento do Servizo de Socorrismo no conxunto das praias da nosa cidade. Para alén diso, creemos que esta moción sobre as illas CIES deberá permitir dar un debate de algo máis de profundidade. Eu quedei gratamente sorprendido, digo sin ironía, gratamente sorprendido de que no texto da moción se falase abertamente dun termo que efectivamente creo que define con acerto a situación que se vive no parque das Illas Atlánticas, singularmente nas Illas CIES. Presión turística, falamos dese case 300.000 visitas ao longo da tempada alta, con picos que superan os 1.800. Temos experiencias tamén de como o control de afluencia ten sido vulnerado non en poucas ocasións, mesmo por parte das propias empresas navieras que se deslocan até ali e, por tanto, é evidente que as Illas CIES, como un elemento emblemático e central dese Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas, sufre unha moi importante presión turística. E,
E por que suliñamos este aspecto? En que vertente? En que creemos que asumir esta realidade que se recolle de maneira moi honesta na parte expositiva desta moción deberá levar tamén a que por parte do Goberno municipal, mas tamén por parte do conxunto das administracións, nomeadamente tamén a Xunta de Galiza, se avance, vame permitir a xenerosidade neste termo, se avance na reorientación do enfoque da xestión e da promoción das CIEs, que teñen que ser moito máis que un destino de praia. E iso conleva, unha outra maneira de abordar a xestión das propias CIEs, non un debate novo, é unha reflexión que o Bloque Nacionalista Galego xa temos posto cima da mesa nos sucesivos debates que chegaron a este pleno, primeiro a respeito daquela hipotética candidatura para a súa declaración como Patrimonio da Humanidade e despois, máis recentemente neste mesmo mandato, en relación á candidatura como Xeoparque da UNESCO, e nos concordamos en que en relación ás CIEs hai que abordar a mellora da dotación de servizos para facer que sexa un destino máis seguro, mas tamén creemos que hai que avanzar nunha lógica moito máis ambiental. E entender, insisto, que as CIEs é moito máis que esas fermosas praias que promociona a prensa británica como mellores praias do mundo, ou que as CIEs son moito máis que un grande areal no que pousar unha toalla. E creemos que nese sentido, dende logo, dende a Consellería de Medio Ambiente, tamén se poden seguir dando algúns pasos máis dos que se teñan feito. Mais nada. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Apelando á súa magnanimidade, se me permite por alusións facer unhas breves consideracións ao respecto do que dixo o alcalde polo tema do lixo. Este concello, no mes de febreiro, acolleuse o canon reducido de Sogama e no mes de abril recibiu 1,3 millóns de euros do Fondo Especial Ambiental para asumir tamén parte do pago que tería que facer a Sogama, que ven imposto polo Goberno do Estado. Deses 4 millóns e pico, xa que logo dos que fala Abel Caballero, máis da metade está asumido con recursos propios tanto de Sogama como da Xunta. Pero o 40% restante é o que ten que facer frente, aí sí, o Concello de Vigo, pero en troques de asumilo con recursos propios, o traslada a factura do lixo. É dicir, quen sube o lixo en Vigo é o alcalde. Quede claro. Dito isto, grazas, presidenta. Discúlpeme, que igual estou confundida. Estamos na moción 13, sí, correcto, que pasa a 11, ¿no? Apelei a súa magnanimidade. Vale, pues logo lle contestarei eu no turno final. Perfecto, grazas. Sin problema, faltaría máis. E agora sí, señora Rodríguez, vamos a falar desta moción de socorrismo e atención sanitaria. Vostede sabe que o Servicio de Socorrismo é unha competencia e obriga exclusiva dos concellos, neste caso de Vigo, e xa o temos falado no pasado mes de xuño, no que, se lembra, eu fixenlle algunha pregunta. En concreto, unha delas facía referencia á moto de socorrismo acuático que este goberno incorporou este verán por primeira vez, pero como denunciamos no seu momento, só estivo operativa do 1 de xullo ao 30 de agosto, é dicir, apenas 2 meses, cando o Servicio de Socorrismo o está 3, do 15 de xuño ao 15 de setembro. De feito, a súa disponibilidade durante eses 3 meses era un requisito no prego de condicións deste contrato, como tamén que a moto estivera operativa o dobre de horas a semana das que estivo. A pregunta que eu lle fixen é por que se acabou contratando este servizo recortado cando a idea inicial era ben outra. Non sei se foi por forrar cartos ou non, daquela non me contestou, se me pode contestar agora, agradecía yo. En canto ao asunto da asistencia sanitaria, vostedes piden presencia en CIES as 24 horas, cando a enfermeira que atende xa presta cobertura sanitaria presencial na illa as 24 horas do día, durante toda a temporada alta. É que non é certo que esa atención se faga en remoto. Como di vostede, perdón. Mire, o Servicio de Asistencia Sanitaria que se presta nas illas CIES está dotado dun profesional de enfermería con experiencia en ellas e, aínda que a caseta permaneza aberta efectivamente só 8 horas, a enfermeira está sempre localizable na propia illa, non en remoto, a calquera hora, tanto do día como da noite. Un servizo, por certo, como dixen, que va máis alá da tempada do 15 de maio ao 30 de setembro, porque, como sabe, tamén está presente en Semana Santa nas mesmas condicións e que oferta un horario moito máis amplo do que vostedes fan nas praias aquí da nosa cidade, nas praias do continente, para que nos entendamos. Por certo, é preciso deixar claro que o Servizo de Enfermería atendeu este verán ata hoxe mesmo 1052 servizos, do que somentes hai unha queixa.
algo un tanto susceptivo de valorar, pero en todo caso, repito, unha queixa de 1052 servicios non parece demasiado argumento para concluir aquí que hai que reforzar o mesmo. En canto ás evacuacións, vostede fala dunha lancha náutica para garantir as mesmas de xeito urxente. Eu sei que vostede sabe que as evacuacións urxentes fanse en helicóptero, que son moito máis rápidas e seguras que as lanchas. Se a urxencia dase polo día, acode un helicóptero do 061 e se pola noite ven os Pesca ou os Elimer, que son os que tamén irían en caso de precisar un rescate. Por certo, todos eles contan con personal formado en estabilización e primeiros auxilios como acontece nas ambulancias non medicalizadas. Unhas evacuacións con ingreso hospitalario das que se encarga o 112. Nos casos dos servizos non urxentes é Salvamento Marítimo quen se encarga de evacuar o ferido, pero somente no caso dos non urxentes. Así que, recoñecendo que todo sempre mellorable na vida, o certo é verdade que o operativo desplegado nas illas CIES parece acorde coas necesidades actuais, o que non quita que algún día pois sexa necesario modificalo ou amplialo, pero ese momento parece que non ten chegado. Máis nada, grazas. Pechamos o debate por parte do Grupo Socialista. Ten a palabra. Resulta curioso que a mesma enfermeira serve o Parque Nacional as 24 horas. Eso xa non é, como lle dicía, esclavismo. Eso xa a deben de ter encadenada ali a unha caseta e que saia de noite, de día, pola mañán, pola noite, é o que acaba de dicir. 8 horas está na caseta e o resto do día o ten libre, entendo. Esta enfermeira na caseta que lle presta o Parque Nacional para que pernote ali. Entendo que isto que acaba de decir, que está a disposición as 24 horas, non é así, nesto está equivocado. E o que si lle quero decir é aclarar varias cousas desto que das preguntas que tiña. Por exemplo, cando fai estas preguntas no pleno, que non sei exactamente con quen fala do servicio de socorrismo, non sei se é que va ao bar e a lo mejor tomando unha caña lle contan algunha cousa, porque, por exemplo, as preguntas que fixo o mes pasado, o anterior, de dotación de vehículo de intervención rápida, me gustaría que chamara a Sansenso, que ten un plego de condicións copia-pega do Servicio de Socorrismo de Vigo, porque creo que fixemos bastante ben dentro do servicio, e fixeron un copia-pega no noso plego, e teñen o mesmo vehículo de dotación de intervención rápida. Eso creo que o que lle transmitiu esta información, o que lle transmitiu unha información da moto acuática, creo que está equivocado. Colla vostede o plego de condicións do servicio, que sí que non recibe ningunha reclamación, e léase o ben. Se quere, despois lle paso pois as intervencións que tivemos na DGT, na ITV, no Centro Laboratorio de Homologacións, para que vostede vexa como cumplimos e revisamos sempre os contratos que estamos aquí, polo menos, non só no meu servicio, senón en todos. Quero dar as gracias ao Bloque por apoiar esta moción, porque creo que as Illas CIES, con cerca, como dicía vostede, de 1000 intervencións desta enfermeira, é normal que a enfermeira, se está soa, se quere ir ao baño ou algo parecido, non interveña ou non atenda a xente como debe ser debido. Eu entendo que terá algo de axuda, non? Aunque sea só de parte dos gardas forestais, que sempre están a organizar o servicio de socorrismo, enviándolos a outras praias. Lle quero recordar tamén, e que yo diga, que o traslade a Xunta de Galicia, que o servicio de socorrismo presta socorrismo e asistencia sanitaria na playa de Rodas. Non no dique, como tuvo que pasar cando tiveron que rescatar a semana pasada a 2 personas, ou en outras playas da isla. Estamos encantados en situacións especiais, claro que sí colaborar, pero que non somos un complemento, non somos como que pide o presidente, non? Que se faga coa UME unha estación fixa en Ourense, que é fácil, verdade? Ahorrar o diñeiro e que os demais lle fagan o servicio. É o mesmo que quere facer nas CIES, pero que lle digo, esta moción ten a súa lógica porque as CIES recibe 290.000 visitantes só en temporada alta. Moitas grazas. Señora concelleira. Ben, eu non tiña previsto ter ningunha intervención neste pleno, en esta moción que nada ten que ver con Sogama. O señor Martín fixo afirmacións que son falsas, claramente, e teño que voltar a recordar que Sogama
sube o canon un 69,34%, e Vigo só sube o recibo do lixo o 33,55%. Que significa eso? Que o Concello non repercute, todo o contrario. Subvenciona custes de xestión da taxa por importe de 2,5 millóns de euros. E teño que voltar a mostrar, porque non hai nada como as gráficas para ver que está facendo a Xunta. O canon de Sogama era no 23, 6 millóns, casi 200.000 euros e agora máis de 10 millóns. E isto é o que acontece. Isto é o que acontece coa xestión dos residuos por parte da Xunta, sin entrar no antigo do tratamento de residuos que fai a Xunta, que nada ten que ver cun tratamento do século XXI, non? A verdade é que van moi por detrás do que demanda o respeto ao medio ambiente. E con esta intervención remato e non vou a permitir que se volte a abrir este debate, o digo así neste tono. O señor Martín, igual que moitos dos concelleiros do Partido Popular, recoñezo que hai outros que non o fan, cada vez que escoitan algo que non lles gusta, teñen comportamentos que realmente deixan moito que desexar. Porque eu, cando o señor Martín interviu, que lle pude quitar a palabra porque non estaba falando da orden do día, e non o fixen, nin lle puse, como diría unha persoa nova, ningún careto, nin lle fixen ningún xesto despectivo, ningún. Polo tanto, agora sí, a votación esta moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a reforzar o servicio sanitario nas Illas Cíes durante a tempada alta e outros acordos complementarios. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada por 16 votos a favor e 4 en contra. E agradezo ao secretario que sempre me axude na contabilización. Grazas. Pasamos agora, sí, ao punto 12, que era anteriormente 11, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a cumprir coa integración no sistema público de saúde da Unidade Asistencial Cedro e outros acordos complementarios. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Ben, o Concello de Vigo está a ultimar neste momento o cuarto plan local de prevención de drogas e outras adicións que verá a luz proximamente, precisamente para seguir traballando no compromiso deste Concello nunha actividade intensa no eido da prevención, da asistencia e da incorporación sociolaboral das persoas con trastornos ou conductas aditivas. De feito, o Concello de Vigo acaba de lanzar a todos os centros educativos para este curso escolar máis de 300 accións, obradoiros, talleres e formacións que xa no ano pasado acadaron cifras inéditas de participación. O ano pasado máis de 300 talleres obradoiros nos que chegaron a participar 7.000 rapaces, mozos e mozas desta cidade, 46 sesións na Escola de Pais e Nais na que participaron 706 familias, así como máis de 15 obradoiros formativos con 165 mediadores xuvenís e mediadores sociais. Dentro da equipa de prevención, ademais, a psicóloga fixo intervencións individuais con máis de 397 unidades de convivencia. O programa Vigo Protexe ten, por lo tanto, como objetivo principal implicar a toda a comunidade, a toda a cidadanía
co fin de reducir o impacto dos factores de risco e promover e reforzar os factores de protección fronte ao consumo de drogas e outros trastornos adictivos sen substancia. Porque o Concello de Vigo está fondamente comprometido, como decía, coa prevención e coa inclusión e integración sociolaboral destas persoas. Pero o certo é que os concellos estamos a traballar na máis absoluta das soidades, porque a Administración competente na materia, que é a Xunta de Galicia, está totalmente ausente, porque é a Administración competente, como di a Lei 2/96, precisamente en materia de planificación, de obxectivos, de prioridades e estrategias de actuación en materia de drogodependencias. Esta lei, a que facía mención, dalle un mandato á Xunta de Galicia. Dalle un mandato dende o ano 96, nada máis e nada menos, 3 décadas. E o mandato non é outro que aprobar un plan autonómico sobre drogas que establece as accións a realizar polo plan en materias, como digo, de prevención, de asistencia, de incorporación social, pero tamén de coordinación con outras administracións, como pode ser o Plan Nacional de Drogas do Goberno de España ou mesmo os concellos. Pois ben, ese plan está caducado dende hai 10 anos. A frioleira de 10 anos. Ese plan rematou na Xunta de Galicia no ano 2016 e dende entón estamos os concellos traballando solos, sen ningún marco normativo ni regulatorio que nos permita coordinarnos e traballar en aras da eficiencia e da eficacia. Por certo, o desleixo da Xunta de Galicia tamén chega, como sabemos, porque traigo con bastante frecuencia mocións a este pleno, chega a que a día de hoxe seguimos sin saber nada da Xunta de Galicia sobre a integración das 13 UATs que todavía seguen sendo titularidade dos concellos en toda Galicia. Rematou ese grupo de traballo, porque cada vez que se atrancan constitúen un grupo de traballo, porque así vamos ganando tempo, porque se queres que algo non salga, fai un grupo de traballo. Rematou os seus traballos, ese grupo de traballo do que, por certo, participaba Vigo e os técnicos de Vigo no mes de maio, e a golpe de mes de outubro case, seguimos sen saber nada da Xunta de Galicia, nin do cronograma, ni de si van a estar integradas as UATs a primeiros de xaneiro de 2026 ou non. Seguimos sin saber absolutamente nada de que van a facer cos inmobles, que, por certo, lle teñen solicitado aos concellos e nós xa nos comprometemos a ceder o inmoble para que podan integrarse no sistema público de saúde. Bueno, todas estas cuestións é unha mágoa, pero amosan efectivamente a falta de interese da Xunta de Galicia en materia de prevención e de atención integral no sistema público de saúde das persoas drogodependentes e das persoas que teñen profundos trastornos conductuais por mor de adiccións sen substancia que están sendo moi preocupantes na comunidade educativa e moi preocupantes nas familias. Estase mirar para outro lado, tamén nesto, co plan de atención á drogodependencia, constituíron un grupo de traballo no ano 2022, estamos no 2025 e seguimos sen saber absolutamente nada. Polo tanto, instamos a Xunta de Galicia a cumplir coa integración das UATs, instamos a Xunta de Galicia a elaborar de forma urxente un plan autonómico de drogodependencias e instamos a Xunta de Galicia a convocar as subvencións para financiar estas actividades de prevención que a golpe de segundo trimestre de setembro están sen convocar. Moitísimas gracias. Ten a palabra agora o grupo do BNG. Ben, moi bo día a todos, moitas grazas. Efectivamente, é a cuarta vez nesta tempada de pleno do Concello de Vigo en que veimos falar deste mesmo tema. Como xa fixemos nas outras veces, o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor desta moción. E apoiámola principalmente porque do que estamos falando, como xa dixemos outras veces, é de persoas. Son persoas que necesitan unha atención sanitaria e que, por decisión da Xunta do Partido Popular, esa atención sanitaria, en lugar de ser prestada polo Servizo Público de Saúde, que é o que correspondería ao tratarse dunha enfermidade, manteñen esa anomalía de que son os concellos galegos os que se teñen que facer cargo dunha atención sanitaria, que é competencia exclusiva da Xunta de Galiza. E apoiamos esta moción, como digo, porque no BNG creemos firmemente que estas persoas necesitan e tamén merecen ser atendidas nas mellor das condicións. As pacientes, as persoas e tamén aquelas persoas que ainda non o son, pero que o van ser,
seguen a precisar un servizo integrado no sistema de saúde que lles permita comezar a tratar unha doenza que ten que ser intervida canto antes. Efectivamente, os programas de prevención son o mellor tratamento para esas doenzas, pero tamén é necesario atendelas cando están aí. Do que estamos a falar é de mellorar a atención destas persoas, tamén a mellorar a súa vida, que en moitas ocasións está ben rodeada de moitos outros problemas, como falta de apoio familiar, falta de ingresos, violencia machista. É unha situación moi complexa que require que prestemos atención con moita atención a esas persoas. Por outra banda, estas unidades de atención á drogodependencia contan con persoal sanitario que traballan en relación directa co sistema sanitario, pero se ven na situación irracional de non estar plenamente integradas nos Sergas. E isto prexudica tanto o persoal que traballa aí como as persoas usuarias. Cantos anos máis teñen que pasar? Cantas persoas máis teñen que pasar por estes centros para que se materialice algo que foi decidido xa no ano 2006, que tiña que comezar a implementarse no ano 2009 e que o Partido Popular paralizou desde que gañou as eleccións. Paralizou e atrasou, como xa se comentou. É certo que no discurso non se opoñen. Creáronse esas comisións no ano 2018, a Comisión Mixta para a integración das unidades asistenciais de drogodependencia no Servizo Galego de Saúde. No ano 2021 o Parlamento de Galiza aprobou unha moción neste sentido. No ano 2022 se volveu a convocar a comisión. A propia Xunta decidiu que a data tope para esta transferencia era o ano 2024, pero estamos no ano 2025, superada con creces esa data tope, e continúan dilatando o proceso. Por moito que se siga reunindo a Comisión Mixta, por moito que a Xunta pida datos aos concellos, por moito que siga convocando xuntanzas, é moi difícil que tantos anos despois poidamos confiar en que teñen verdadeira vontade de integrar as unidades de atención á drogodependencia nos Sergas. Lembro cando se incorporou o actual conselleiro de Sanidade que a concelleira do Partido Popular dixo neste pleno que confiaba en que este novo conselleiro ia tratar este tema con máis axilidade e que ia quedar solucionado en breve. Foi o que dixo na súa intervención, pero pasou máis de un ano e seguimos igual. E máis, nos orzamentos da Xunta do ano 2025 non aparece ningunha partida para esta financiación, con esta finalidade. O BNG presentou entre as súas 548 emendas aos orzamentos da Xunta do ano 2025 unha específica para este tema, para dotar económicamente a integración das unidades de atención á drogodependencia nos Sergas. Pero esta emenda, como todas as demais que presentou o BNG, foi rexeitada polo Partido Popular. No BNG temos claro, polo tanto, que non existe ningún interese do Partido Popular en facer efectiva esta integración, porque que se tivesen algún interese o farían. Do mesmo xeito que se tivesen algún interese en poñer en marcha o plan de prevención, o farían. E leva caducado, como aquí se dixo, casi 10 anos. Estas son a súa man. Levan gobernando moitos anos. Saben facelo, deberían saber facelo. Non é un problema de financiación, está claro, non? O desinterese que amosan é evidente, non teñen máis intención que ir dilatando esta cuestión, pero que, mentras tanto, volvo outra vez ao problema das persoas, quen é prexudicada son todas as persoas usuarias ou que potencialmente poden ser usuarias e que se están vendo nunha situación que non é a máis recomendable para tratar esta doenza. Por iso, sempre que haxa medidas para presionar a Xunta, estaremos de acordo. Moitas grazas. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Sí, gracias. Buenos días. Bueno, señora Aguiar, nos traen ustedes hoy otra moción más de manual, otra moción muy del estilo de Abel Caballero. 5 mociones hoy y 5 veces la misma idea. Xunta, Xunta, Xunta y más Xunta y más Xunta aún. Yo creo que ya ustedes, de verdad, sueñan en su casa con la Xunta, Y no me extraña. Desde que la gobernaron en el año 2005, los gallegos les dijeron a ustedes que nunca más, por cómo gestionaron, y desde luego eso aún les duele. Y en esta moción quiero dejar ya claro algo desde ahora. Este grupo también está de acuerdo, totalmente de acuerdo, en que el CEDRO pase a formar parte del Sergas, porque el CEDRO es sanidad pública y debe de estar, como no, en el sistema público. Pero lo que usted pide ya se está haciendo. No solo se está haciendo, sino que se hace con calendario, con ruta y con compromiso. Habla usted del traspaso como si estuviera abandonado. Y esto no es así. La integración está en marcha y está a punto de completarse si la FEGAMP y los ayuntamientos cumplen con su parte y entregan toda la información que está pendiente de entregarse, porque no se está haciendo.
Y mientras no se completa la integración, la Xunta sí que sigue apoyando a los concellos. El pasado mes de julio, el Consejo de la Xunta autorizó renovar el convenio que tiene con la FEGAMP, más de 4 millones de euros para garantizar la atención en estos centros. Por tanto, señora Aguiar, la Xunta integra y la FEGAMP y algún concello retrasa. Y usted, claro, protesta. Lo de siempre. Y no olvidemos que la transferencia del Cedro estuvo también parada durante meses por culpa de la FEGAMP. ¿Y quién gobierna en la FEGAMP? ¿Quién manda en la FEGAMP? El PSOE. Ustedes. Y en ese tiempo, el señor Abel Caballero, alcalde de Vigo, no dijo ni una sola palabra, ni una sola crítica, no hizo ni una sola queja hacia la FEGAMP. Qué curioso, cuando el retraso es o acusan a la Xunta de que sea culpa de él, sacan la pancarta. Pero cuando el retraso es suyo, del PSOE, silencio absoluto. Y lo que no cuenta usted del Cedro es que lo tiene también privatizado, con un contrato de 2 millones de euros. ¿Y quién lo gestiona? Una empresa, Eulen, la misma empresa que cuando la contrata el PP, ustedes sacan también la pancarta y corren a la prensa a denunciarlo. Pero cuando lo contratan ustedes no pasa nada. Además, el contrato anterior del Cedro venció hace un año. Era una ocasión perfecta para rescatarlo y pasarlo a gestión pública, que es lo que defienden ustedes. ¿O no? Pero decidieron mantenerlo privatizado. Privatizado como todo lo que está en este concello. El SAF, privatizado, casi 50 millones de euros que gestiona Domusvi, la misma empresa que también critican sin parar cuando la contrata el PP, pero cuando lo hacen ustedes parece que es de lo más normal. Teleasistencia, privatizada, otro 1 millón de euros más también con Domusvi. Conserjes en colegios, privatizados, más de 4 millones de euros. Escuelas infantiles, todas privatizadas, el 100% de ellas, más de 13,5 millones de euros que le dan ustedes a empresas privadas. Después seguro que vendrá aquí la señora Alonso a dar lecciones y a predicar de su amplia defensa de la educación pública. Y así, pues aquí no se demuestra su defensa de la educación pública, cuando lo que priman es, al menos en escuelas infantiles, que estén privatizadas. Privatizan ustedes medio ayuntamiento, pero vienen aquí a dar lecciones después de gestión pública. ¿Será que cuando gobiernan ustedes, las malvadas empresas privadas se vuelven de repente muy sociales y muy solidarias? ¿A que sí? Y en esta moción también piden de nuevo un nuevo plan de trastornos adictivos. También estamos de acuerdo en esto, pero resulta que la prevención nunca se detuvo por parte de la Xunta de Galicia. La Xunta siguió el Plan Nacional de Drogas y ya se está preparando un nuevo plan de salud mental. Y en Vigo, la Xunta aprobó recientemente un plan comunitario de salud en Teis, pionero en toda Galicia. Un plan con 180.000 euros de inversión de la Xunta de Galicia, pensado para prevenir adicciones en niños y jóvenes. Plan que además también cuenta con el apoyo de la Diputación de Pontevedra, que aporta este año 10.000 euros. Por cierto, el Concello de Vigo aporta 0 euros. Y sobre las subvenciones se convocan de forma regular. La orden de entidades sin ánimo de lucro ya salió, con 12,4 millones de euros de presupuesto y más de 7.000 personas beneficiarias en toda Galicia. Y la de concellos está ya próxima también su aprobación. Así que, señora Aguiar, menos discursos y más coherencia. Aún así, votaremos también a favor de esta moción. Y eso que su moción, repito, no es una propuesta, es un eslogan. Y defender lo público no es un eslogan. Defender lo público es gestionarlo. Y aquí en Vigo, al menos, ustedes han demostrado una y otra vez que prefieren no hacerlo. Gracias. Grazas, señor concelleiro. Grupo Socialista. Espere que non vai isto. Grazas, presidente. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o ton e o apoio do Grupo Municipal do BNG a esta moción. En segundo lugar, dicirlle, señor Abejón, eu non sei en que momento vostede de camiño a este concello perdeu a vergonza. Non sei en que momento perdeu, pero nalgún sitio lle quedou por aí fora. Mire, dicir que o ano pasado o Concello de Vigo tiña unha oportunidade magnífica para municipalizar un servicio competencia da Xunta de Galicia xa é de traca. Despois dunha década tomándolle o pelo aos concellos. Non é certo que a FEGAM teña retrasado o proceso de transferencias. Levan vostedes 10 anos retrasando o proceso de transferencias, comprometéndose a cronogramas permanentemente incumplidos. A FEGAM entregoulle a
á Consellería competente na materia toda a información e a documentación no mes de maio. Volvolle a insistir. Ademais, sabe que pasa? Que como os documentos teñen trazabilidade electrónica, señora Beijón, recupera a vergoña aí que deixou na Plaza do Rei porque lle vai a caer a cara de vergoña, en serio. Teñen trazabilidade electrónica, por máis que vostede quera mentir. Mire, vostedes, yo dixen antes, cando non queren facer algo, o que fan é constituir unha comisión. Que o que fan é a súa política cando non queren acometer as súas competencias e as súas responsabilidades. Mire, voulle ler o 29 de abril de 2022, a Xunta de Galicia dixo: se constitúen os grupos de traballo que elaborarán o Plan de Trastornos Aditivos de Galicia 2023-2026. Vamos a chegar ao 26 e todavía seguimos sin saber onde están os grupos de traballo. Día ademais a Xunta de Galicia, daquela, o día 29 de abril de 2022, no marco da elaboración deste Plan de Trastornos Aditivos 2023-2026, insisto que non sabemos onde está, a Xunta de Galicia vai poñer en marcha un proceso de carácter consultivo participativo entre os concellos e as organizacións sociais para colaborar e elaborar o Plan de Trastornos Aditivos. Onde está o proceso participativo? Cando chamaron a este concello para participar ou para aportar algo a un documento que, como non o teñen, non podemos aportar nada, evidentemente. Imos cara a rematar o ano 25 e vostedes aínda non convocaron as subvencións para que os concellos nos podamos acoller as axudas para elaborar plans de prevención. Pero non se preocupe, porque o Goberno de Vigo sigue a traballar. Faremos un plan local de drogas e de outras condutas aditivas financiado íntegramente por este concello ante o desleixo das políticas do Partido Popular, que nin están nin se lles espera. Sabe por qué? Porque a vostedes, as persoas drogodependentes, lles dan noxo, non lles gusta, é un problema para que non queren mirar. Pois miren, porque son persoas con dereitos. Moitas gracias. Finalizou o debate. Guarden silencio. Guarden silencio. Guarden silencio. Volto a repetir. Guarden silencio. Guarden, a ver, miren, non me fagan levantar a voz. Guarden silencio. O di a presidenta do pleno. Guarde silencio. Si yo teño que volver a repetir, lle vou a despedir que abandone o pleno, porque vostede ten que aprender a estar en silencio, cando non ten o uso da palabra, e non o sabe. A todos, yo digo, a vostede é o que máis interrompe. O que máis interrompe no pleno. Guarde silencio, teña respeto. Lle vou a contar eu as barbaridades que dicen vostedes aquí. Llas vou a repetir. Si queren, llas vou a repetir. Queren que lle repita as barbaridades que dicen aquí. Non estou a debatir con vostede. Guarde silencio. Guarde silencio. Yo volto a repetir. Yo digo por primeira vez. Perfecto. Ben, pois vamos a pasar á última moción deste pleno. Perdón, sí. Sometemos a votación a moción. É a segunda vez que lle mando guardar silencio. Vale, perfecto. É a segunda vez que lle mando guardar silencio. Pois sí, a terceira lle vou a decir que abandone o pleno. Xa está ben. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a cumprir coa integración. É imposible manter a calma con vostedes, Eu fago esforzos, yo digo, moitos, por guardar a calma. Xa está ben, xa está ben, xa está ben. Vostedes son así en todos os plenos de todas as institucións. É terrible, é terrible, é terrible, é terrible a violencia verbal que vostedes usan. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a cumprir coa integración no sistema público de saúde da Unidade Asistencial Cedro e outros acordos complementarios. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E agora sí pasamos á última moción da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista exixindo a Xunta de Galicia a volta ao sistema de gratuidade
dos libros de texto. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Acaba de comenzar un novo curso escolar e o Partido Popular de Vigo parece que lles preocupou un pouquiño como as familias da nosa cidade teñen que afrontar este custe. Pero non foi para reclamarllo á Administración que ten as competencias educativas, a Xunta. Non, foi para reclamarllo a Abel Caballero, é dicir, a todos os vigueses e viguesas. Esta parece a mesma preocupación que manifestou Feijóo cando chegou a Madrid e reclamoulle ao goberno de Pedro Sánchez que implantase axudas inmediatas de 200 euros para libros e material escolar de todas as familias. Hai un refrán galego que di consellos vendo que para mí non teño, porque durante os 13 anos que gobernou Galicia, Feijóo non tomou nunca esa decisión. O contrario. Recordemos, no ano 2005, co socialista Pérez Touriño como presidente da Xunta, estableceuse a gratuidade dos libros de texto. Unha gratuidade para todo o ensino obrigatorio e para a totalidade do alumnado. Unha medida que supoñía aforro económico para o goberno autonómico para as familias, igualdade no acceso aos materiais educativos, fomento do cuidado e respeto dos libros, sostenibilidade ambiental e reciclaxe. En resumen, un esforzo conxunto do goberno autonómico, do profesorado e do alumnado e das familias. Pero nada máis chegar Feijóo á Xunta, o DOGA publicaba unha orden que acababa con ese sistema de préstamo universal e gratuito. E Rueda sigue na mesma liña. Según el, non hai café para todos. Pero vexamos, que familias son as que lle preocupan ao Partido Popular como afrontan este custe? As que teñen fillos en edade de educación infantil de 3 a 6 anos e non teñen ningunha axuda do goberno galego para mercar material escolar? Según datos da propia Xunta, en Vigo hai máis de 1.600 nenos e nenas matriculados en cuarto de infantil, 3 anos. A cidade con máis escolarización neste nivel. Estas familias, durante os 3 anos académicos, as únicas axudas que reciben son as do Concello de Vigo, as de este Concello. E as familias con fillos e fillas de 0 a 3 anos lles preocupan? Porque as únicas escolas infantís onde as familias non pagan nada, nin atención educativa, nin o comedor, nin o gabinete psicopedagóxico de atención temprana, son as 9 escolas infantís municipais. Solo as 9 escolas municipais. Pero, canto lles preocupan a vostedes os máis de 5.600 nenos e nenas vigueses que reciben unha beca de comedor deste Concello porque a Xunta non o fai? Máis de 5.600 becas de comedor municipais, porque a quen lle corresponde, a Xunta non o fai. En realidade, o Partido Popular lle preocupa algo, porque o conselleiro de Educación sae dicindo, así con un pouco de presunción, que neste curso escolar hai menos nenos, máis profesores e menos burocracia. Así, tal cual. Vexamos, o de máis profesores. Poderían explicarllo, por exemplo, a Escola Infantil Villalaura, na que unha aula desta escola viguesa ia quedar sen titora tras a xubilación dunha mestra e non ser coberta esa vacante? Ao final, tras a movilización da escola e das familias, conseguiron unha mestra e tuvo que ser a través dun plan financiado pola Unión Europea. A ver se o próximo curso non teñen que volver a mobilizarse. Pero sigamos. Teis é un dos barrios vigueses máis densamente poboados. O único centro público dese barrio que tiña unha liña 2, é dicir, 2 aulas por curso, era o CEI Frianteis. Este curso volveronlle a suprimir un aula e xa van 3. Xa só lle quedan 3 aulas de infantil. A supresión dun aula supón supresión do profesorado. Iso son máis ou menos profesores? Ou cando desde a Xunta lle comunicaron o IES de Valadares que este curso terían un docente menos, co cal non poderían atender o elevado número de alumnado con necesidades específicas o que forzou a dimisión do equipo directivo anterior. Esas familias non lles preocupaban? Pero tamén simplemente poderían escoitar as demandas da comunidade educativa, porque sí,
Sí hai demandas de profesores, de orientadores, de especialistas de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe. Fai falta máis personal docente, máis. E logo seguimos falando de outras cousas. Gracias, señora concelleira. Agradezolle moito que cumplan os 5 minutos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Grazas, presidenta. Miren, se hai dúas cousas que deberían ser importantes para as administracións son a sanidade e a educación. Educación e sanidade. E os gobernos deberían dotalas dos medios e orzamentos necesarios para que as súas necesidades sexan totalmente cubertas. De sanidade non imos a falar nesta moción, aínda que todos e todas coñecemos cal é a realidade da área de Vigo, mais en educación as políticas do Partido Popular seguen a mesma deriva que na sanidade, porque non alcanzan a comprender que todos os esforzos adicados a este fin non son un gasto, senón que son un investimento na formación das futuras xeracións e apoio ás familias. Chega setembro e as familias atópanse con infinidade de gastos no retorno ás aulas, algúns inherentes ao inicio do curso e outros que non deberían ser soportados por elas, mais non lles queda outra pola negativa da Xunta a implantar a gratuidade dos libros de texto. Gratuidade que aconteceu coa chegada do bipartito ao goberno da Xunta no ano 2005, onde se ofertou para as crianzas en idade de escolarización obrigatoria e que o goberno do Partido Popular, coa chegada á Xunta no 2009, do señor Feijóo, decidiu eliminar, decidiu que as familias non precisaban desta axuda, iso sí, coa posición xa daquela de todos os sectores educativos. Lembremos que esta foi unha das primeiras medidas que tomou o recén chegado o goberno Feijóo, marcando a folla de ruta do que estaba por vir e que levamos padecendo 16 anos. Desmantelar os servizos públicos e afogar a xente con menos recursos para beneficiar e apoiar os intereses privados e os que máis teñen. Simplemente ADN Partido Popular. O retorno da gratuidade dos libros de texto solicitouse a Xunta en reiteradas ocasións desde a Confederación de AMPAs de Galiza, xa que a Administración debe garantir a escolarización básica, a máis de ser obrigatoria, debe ser gratuita, ofertando os libros ou material didáctico que for preciso e, por tanto, garantir o dereito fundamental á educación sen que repercuta nas economías familiares. Na mesma liña pronunciouse o Defensor del Pueblo nun informe na que sinala que o carácter gratuito debería facerse extensivo aos libros de texto e material didáctico utilizados, o que exixe medidas que fagan posible o acceso do alumnado aos mesmos sen ningún custo. E a pesares de todo isto, pois a Xunta do Partido Popular segue facendo oídos sordos, incumplindo sistemáticamente a lei e obrigando as familias a facer auténticos malabares coa economía doméstica cada mes de setembro para poder chegar a fin de mes adoptando unha postura kamikaze e indo na dirección contraria do que lle demanda a comunidade educativa. No Bloque Nacionalista Galego seguiremos a exixiros aquí neste pleno e no Parlamento de Galiza, como xa temos feito en múltiples ocasións, a gratuidade dos libros para ofrecer un verdadeiro ensino gratuito aliviando a economía das familias que menos teñen. Xa bastante van a padecer en breves coa nova suba dos impostos dun 4% por terceiro ano consecutivo aos que os vai forzar este goberno municipal ou o tarifazo do liso que todos e todas vimos de pagar, pero que nin PP nin PSOE queren asumir a responsabilidade do mesmo, como vimos hai uns minutos nese bochornoso momento. Temos que denunciar, ademais, da deriva na calidade educativa, o tensionamento das ratios nas aulas que nos quere impoñer o Partido Popular. Miren, a día de hoxe temos 86 vacantes de profesorado sen cubrir na nosa comarca, e das cales unha cuarta parte son precisamente na nosa cidade, en Vigo. E o desleixo pola educación pública do Partido Popular reflítese, por tanto, en todos os ámbitos. Recorte nos recursos económicos e de apoio ás familias, recorte nos medios materiais e equipamento das aulas e recortes tamén no profesorado cos datos que acabo de sinalar. O Bloque Nacionalista Galego compartimos o fondo desta moción, mais tamén exiximos ao Goberno municipal que asuma as súas responsabilidades no referido ás axudas ao comedor. Non pode ser que ano tras ano a nefasta xestión na súa tramitación, a pesar das advertencias do Bloque Nacionalista Galego que lle trasladamos nas comisións informativas e nos plenos, faga que incumplan os prazos e os nenos e nenas comecen o curso escolar sen que as familias saiban se van a ser perceptoras da axuda ou non. E iso tamén é un custe que preocupa a moitos pais e nais de Vigo, sendo en algúns casos este xantar único e esencial na alimentación diaria das crianzas. Anuncien menos
e tramiten e executen máis, porque os anuncios alimentan egos, pero non alimentan bocas. Cumpran coas familias e insten a Consellería de Educación a que instauren a total gratuidade dos libros de texto e material didáctico na ensinanza obrigatoria para que os nenos e nenas reciban unha ensinanza de calidade, laica e gratuita como o Bloque Nacionalista Galego sempre defendemos. Grazas. Ten a palabra o Grupo Popular. A ver, bos días. Quero comenzar recoñecendo o esforzo, o traballo do profesorado e das familias viguesas que cada setembro afrontan o reto dun novo curso con compromiso e ilusión. E dito isto, nos topamos con unha moción que os nos trae o Partido Socialista que propón volver a un modelo que le chaman gratuidade universal. Mais todos sabemos que aquel sistema, instaurado hai máis de 15 anos, era un modelo costoso, insuficiente, insusto e dependente de improvisación política de cada curso. Mire, coa chegada do Partido Popular á Xunta de Galicia, Galicia deu un paso adiante. Instauramos un sistema moderno, sostible e solidario, baseado en 5 piares. Primeiro, axudas directas ás familias. Segundo, Fondo Solidario de Libros nos centros. E implantamos o Disgal, que combina libros digitais con materiales en papel. Implantamos axudas de material escolar entre 60 e 75 euros que chegan por familia. Chegamos a 120.000, máis de 120.000 nenos. E, como novidade este ano, implementamos unha desgravación fiscal para aquelas familias que poden chegar a desgravar máis ou menos 105 euros por fillo. Galicia, segundo o informe PISA, é o sistema educativo máis equitativo de España. E por qué? Entre outras cousas, porque non se dá o mesmo a todos, senón que se dá o necesario a cada quen. Non é unha medida illada, é un ecosistema de apoio. Mire, é un modelo eficaz, sostible, que apoia o comercio local e que evita a brecha digital e garante unha equidade. Mire, ustedes veñen aquí con contradiccións. Entre outras cousas, mire, piden aquí unhas cousas que noutro onde gobernan, que teñen ocasión, non o fan. Primeiro, o seu ministerio obrigou a cambiar os libros de texto antes de tempo. Se acorda? Se lembra? Bien, pero prometeron un plan estatal de gratuidade, un pacto de goberno con Sumar. Donde está? Non con. A súa achega é mínima. O Goberno Central cubre menos do 15% e a Xunta invirte o resto, 85%, págase desde Galicia. Entón, para que piden aquí o que non reclaman alí? Pero mire, aparte disto, queren volver a un vello e a un soleto sistema. Mire, lembrase cando era directora e tiñamos que facer ese modelo que tiñamos que implementar, que lle damos os libros a todos, claro, os que tiñan e os que non tiñan. E os que non tiñan, a mellor había que implementarlle máis. Se acorda como ustedes, o goberno, foron tan incapaces que tuveron que recurrir a unha empresa de Valencia que 400.000 euros lle deron para poder xestionar e os libreiros cobraban a través desa empresa? Se acorda das críticas dos libreiros? Pregúntelle aos libreiros, pregúntelle ao comercio local, cando as AMPAs buscaban e aparecían as grandes áreas comerciales que lle daban grandes axudas para poder. Todo iso foi cambiado por un modelo en donde se aporta e se axuda o que... Bien, este sistema, xa lle digo, aforra, sobre todo, é axuda a quen máis o necesita, aforra cartos ás familias, é sostible, é ecolóxico, é universal, que chega tanto aos colexios da pública como da concertada. Eso non lle gusta ao Bloque, pero bueno, a todos. Mire, e os recortes que falan, a segunda parte, falan dese fondo. Non estamos de acordo e moi orgullosos da Xunta de Galicia, estamos moi orgullosos do sistema que levamos, porque é xusto, é xusto. Outro era insusto, axudaba ou facía que a brecha social era máis. Vale, aquí se axuda máis as familias, moito máis, non só nos libros, na gratuidade nos libros. E mire, os recortes en unidades e personal docente, excepto frianteis, que como non hai alumnos, que facemos? Pechamos. Que llevamos a facer? Levamos ali? É dicir, o sabe, por falta, é a única unidade que se pecha en Vigo. Pola contra, nos institutos, máis de 5 unidades se están abrindo, máis na FP que se están abrindo unidades pola demanda. Bien, sabe cantas plazas quedaron vacantes? 647 en educación infantil,
647, menos alumnos, pero menos alumnos, máis profesorado nas aulas. Están os datos aí. E a ratio nos colexios, o catálogo se está cumplindo. Digan aquí donde non se cumpla, que se está incluso incrementando por necesidades. Unha cousa é as necesidades puntuales dos centros, outra cousa é cumplir a ratio, que estará de acordo comigo. E estará de acordo comigo que ao principio de curso sempre se van asustando en función das necesidades e sempre se amplía. Nunca se ten por menos do catálogo, nunca. E gracias a ese acordo de maio que suscribiu os seus sindicatos, e nos dirán que a CIGA, que a novedade sería que a CIGA non apoyara, esa sería que apoyara, perdón, que votara que sí. Gracias a iso se manteñen os postos de traballos. Moitas gracias. Agora, para rematar o debate, ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Por ir contestando aos usuarios, os becados de Vigo, os colexios terán a lista esta semana que ven o luns. Terán a lista dos becados, o sea que está feito todo. Pero usted pense que estábamos falando de máis de 5.600 becados, vale? Bueno, perdón que lle diga, señor concelleiro, eso de que están orgullosos da Xunta, dese sistema que o anterior era inxusto. Inxusto con quen? Cos libreiros, porque o acaba de decir vostede. Era inxusto cos libreiros? Perdone, pero eu creo que ao final, como políticos, o que temos que pensar é nas familias e, sobre todo, nos nenos e nas nenas. Eso creo que é o máis importante. Despois, eso de que nos reparto, porque eu sí que vivín esa parte, é verdade, que usted apela ao meu coñecemento e ao seu, pero resulta que, a ver, explíqueme onde quedaba esa diferencia, ese couso, cando tiñamos que repartir todos os libros para todo o alumnado e cando despois, agora, temos que repartir que se a uns lle tocan 4, que se a outros lle tocan 6, que a algúns non lle toca ningún. Home, creo que é un pouco máis de traballo, creo que é un pouco máis de traballo. E despois, bueno, de xusto cada un temos, por eso probablemente... Perdone, señora concelleira, usted xa tivo o seu turno de palabra, gracias. Por eso probablemente estemos en partidos distintos, porque creo que entendemos o que é a xusticia de xeito distinto, por eso estamos aquí. Pero a verdade é que escoitarlle o PP que isto do tema da gratuidade, o tema de non ter profesores é un problema económico, eso o din. Eu ainda o escoitei outro día. Entón, digo que de verdade que creo que o que é o problema é un problema de vontade política. E moitas veces tamén do que se quere facer co ensino público, de que se quere acabar co ensino público. Creo que ese é o problema. E respecto ao que decía vostede, que é verdade que hai menos nenos. É verdade. Pero non se plantexan que o mellor un problema de que haya menos nenos terá algo o Partido Popular de Galicia que ver con eso, porque levan gobernando en Galicia de forma ininterrumpida moitos anos. Algo terán que ver. Galicia no 2024 tuvo o peor saldo vexetativo de toda España. 20.000 fallecementos máis que nacementos. Terá algo que ver eso coa emigración da xuventude? Bueno, eu recordo, por iso de recordar, porque xa somos maiores, eu recordo cando Feijóo convocou os mellores expedientes académicos e lle regalou unha maleta para que marcharan fora. O mellor temos ese problema, porque cando os xóvenes marchan fora e os datos din que en 2023 1.498 xóvenes entre 20 e 34 anos marcharon fora. Sabe o que representa iso? 1.400 nenos e nenas que podíamos ter na nosa terra. Rematou o seu tempo, señora concelleira. Antes de someter a votación esta moción, como o seu pleno vai de Sogama e o señor Abalde na súa intervención pretendeu poñer no mesmo lugar a Xunta de Galicia, que aumenta dunha forma brutal a taxa e ao goberno local, quero leerlle algo para que vostede reflexione sobre o que dixo e se pregunte se tamén o alcalde do Benega de Pontevedra ten responsabilidade. Non vai a ser
que teñamos unha vara de medir diferente. Léolle. Voz de Galicia, este martes, nunha entrevista en Radio Voz. A subida do canon que cobra Sogama aos concellos pola incineración dos seus residuos pasará o próximo ano de 66 a 108 euros por tonelada. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores Benegá o apuntou este martes no programa Voces da túa cidade, que conduce Viviana Vilaverde en Radio Voz. Temos que analizar seriamente o tema, apuntou Lores. Esta subida unilateral de Sogama implica prácticamente duplicar o que pagamos anualmente e, polo tanto, insistiu en que vanse ver obrigados a subir o precio do recibo. O Concello de Pontevedra intentará que o incremento sexa o menor posible. O alcalde de Pontevedra recordou que a subida do canon é responsabilidade de Sogama e de a Xunta. E, polo tanto, exactamente o que hoxe estamos a defender aquí o Goberno de Vigo. O alcalde Lores, por certo, que lle teño un enorme aprecio personal, coincide co alcalde Abel Caballero. E agora sí, vamos a someter á votación esta última moción do Pleno. Moción do Grupo Municipal Socialista exixindo a Xunta de Galicia a volta ao sistema de gratuidade dos libros de texto. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 15 votos a favor e 4 en contra. Pasamos á parte do control do Pleno. No punto 14º, dar conta de resolucións da alcaldía ditadas entre o 17 de xullo do 25 e o 18 de setembro do 25. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 15º, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas, dictadas entre o 17 de xullo e o 18 de setembro deste ano. Algúnha observación? Queda dada conta. Pasamos ao punto 16º, formulación de rogos. Si o Bloque Nacionalista Galego trasladamos o seguinte rogo, que se denomine o auditorio do Centro Cívico de Teis como Auditorio Moncho Reboiras no 50 aniversario do asesinato de Xosé Ramón Reboiras Noia, abatido pola policía franquista en Ferrol o 12 de agosto de 1975 en recoñecemento do compromiso patriótico e a súa loita incansable pola liberdade e a xustiza social do pobo galego e do seu intenso activismo político e sindical na nosa cidade. Algún rogo máis? Señor Martín. Sí, rogamos que o alcalde desta cidade cumpla coa súa palabra e baixe o recibo do lixo asumindo o 40% da suba que lle ten repercutido os vigueses no recibo logo de prometer que o faría se Sogama baixaba o canon imposto polo Goberno do Estado, cando xa o ten feito asumindo xunto coa Xunta o 60% dese aumento. Grazas. O alcalde de Vigo vai remitir unha carta a todas as viguesas e vigueses explicándolle a subida infernal da taxa que impón Sogama a todos os concellos e tamén a Vigo. Agora pasamos ao punto 17º, formulación de preguntas. Señora Valde. O Bloque Nacionalista Galego trasladamos a seguinte pregunta ao Goberno Municipal. Cando vai o Goberno Municipal reforzar o servizo de bombeiros para cumprir co mínimo establecido de 20 efectivos en activo cada xornada ao efecto de garantir a capacidade operativa e de resposta e, por tanto, a seguridade da cidade? Eu lle respondo que, sin dúbida, o servicio de bombeiros en Vigo debe ser dos mellores de toda a provincia, incluídos os lugares onde goberna o Bloque Nacionalista Galego. Algúnha pregunta máis? Señor Martín.
Sí. Cal é o motivo polo que, unha vez máis, a pesar das afirmacións manifestamente falsas deste goberno asegurando que responden en tempo e forma a todas as nosas preguntas, aínda non teñan contestado por escrito nin as formuladas nas últimas comisións informativas celebradas este pasado luns, nin moito menos as formuladas anteriormente, o mesmo que tampouco a moitas das formuladas en anteriores sesións plenarias como esta. Grazas. Pois tamén teño que explicarlle que este Concello, según informes externos, este Concello o que responde con máis axilidade a todas as peticións de informacións da oposición. Non acontece así na Deputación de Pontevedra, gobernada agora polo Partido Popular, e tampouco na Xunta de Galicia, donde en moitas ocasións nin siquiera se responde. E, polo tanto, se en todo caso hai algunha pregunta que non foi respostada en prazo, o miraremos e lle respostaremos sin ninguna dúbida, pero isto ten que quedar registrado en acta porque, repito, que hai que mirar máis para a tella propia. Pois rematado a orden do día deste pleno longo, levantamos a sesión.